dejar el cable si queréis. Vale, perfecto. Muchas gracias. Pero tienes que llevarlo hasta allá. Sí. Lo bajas para allá por la esquina, la apoyas allí en aquello negro y lo llevas hasta el sitio, para que no te moleste a llevar. Vale. Y la llevas hasta allá te da. Vale. Que no sé cuál es la parte de arriba o la abajo, mira. ¿Dónde enchufamos? ¿Allí abajo? Ahí en el aparato que sí. El aparato que él tiene la salida. Vale, muchísimas gracias. Vale. Bien, bien. A ver. Bueno, sí puedo sacar planos de aquí, pero voy a tener que poner la cámara en otro lado. Está grabando. Tal está. No pongas ahora audio. No sé por qué. Bueno. Hola, hola. Pues fíjate, no hay canal. Sí, pero no, pero escucha. Espera. No se escucha nada. ¿Qué tal ahora? No. Pues no se escucha. A modificación das contías de determinadas retribucións complementarias. Un momento, por favor. Grazas, señor alcalde. Bos días. Hoxe é un día triste para Pontevedra. Hai unha hora iniciáronse oficialmente as obras do corredor rápido de Ermida Vilaboa. Dita obra, segundo o plan de estradas do Estado, vaise converter a medio plazo na autovía do Atlántico, nunha obra que discorrerá paralela á autoestrada do Atlántico entre a Coruña e Vigo. Este primeiro tramo suporá a destrucción do Monte da Fracha, emblema de Pontevedra, mirador natural das rías de Pontevedra e Vigo e de gran valor paisaxístico e dunha fauna autóctona. Posteriormente estenderase por toda a Galicia Atlántica, provocando unha nova navallada ao territorio, na mentras manterase a autoestrada A9. A inauguración das obras estaban previstas para as 12 do mediodía por parte da ministra de Fomento, Ana Pastor, pero a coincidir co pleno do Concello de Pontevedra, o alcalde Lores solicitou o adiantamento para as 10 horas. Pois, ao igual que Nerón quiso contemplar o inicio da desfeita, que provocará desniveis de 60 metros de altura e vallerará o monte de 6 millóns de metros cúbicos de terra, unha vez máis a gran beneficiaria é a empresa constructora San José. Para Marea Pontevedra é unha vergoña que nin a ministra de Fomento nin o alcalde de Pontevedra reciban os portavoces do colectivo Salvemos a Fracha, que están respaldados por máis de 20.000 firmas. Para Marea Pontevedra é un ataque ao Estado de Dereito que se inicien as obras sen esperar a resolución judicial da petición dos afectados para realizar unha paralización cautelar das obras mentres non se resolva a demanda interposta. Para Marea é unha provocación que o alcalde de Pontevedra teña compartido este acto coa ministra de Fomento. O grupo de goberno nega o cambio de data do pleno para poder facer conciliar a posición non profesionalizada, a vida laboral e familiar coa actividade política, pero pon todo o seu empeño en mudar a hora da inauguración para amosar o seu desprezo ás demandas de cidadáns. Marea Pontevedra vai estar presente en todas as medidas que o colectivo de afectados poñan en marcha, xa que afectados somos todos e todas. É o noso ben común natural. Salvemos a Fracha. Rematou a señora, moitas grazas. Simplemente dúas consideracións. Unha, esta intervención non encaixa por ningún lado, pero, bueno, en todo caso, obviamente, por deferencia, se permite que se faga. En segundo lugar, decir que eu estou moi orgulloso. Está totalmente equivocada, María Ponte. Moi orgulloso de que se iniciaran as obras da circunvalación de Pontevedra. Porque era unha demanda histórica desta cidade, de toda esta cidade, durante décadas. Por lo tanto, non diga cousas que non son verdade. Estou moi orgulloso de que se empezara a obra.
Faga o favor de guardar silencio. Faga o favor de guardar silencio, por favor. E, en segundo lugar, decirlle que non é verdade iso que está usted dicindo, Simplemente se lle dixo á ministra de Fomento que ás 11 había pleno e que nós non podíamos asistir, única e exclusivamente. A decisión de que se puxera ás 10 foi da ministra de Fomento. E me parece moi ben, pero en todo caso non ten nada que ver con este alcalde. Por lo tanto, atéñase vostede á verdade. Por lo tanto, dito isto, pasamos ao primeiro punto da orde do día, que, bueno, creo que xa lera o ditamen. O señor secretario ten a palabra para ler o ditamen. Bos días. O asunto en cuestión foi ditaminado favorablemente por unanimidade na sesión da Comisión de Réxime Interior, Participación Persoal e Xustiza do 15 do presente mes. Moitas grazas. Algúnha intervención? Únicamente decir que bo día a todos e a todas, gracias, Presidenta. Simplemente indicar que, dado que este punto do orden do día foi ditaminado por unanimidade de todos os membros na Comisión, ali se deron as oportunas explicacións. Trátase dun acordo regulador asinado con dunha modificación do acordo regulador asinado con 3 dos sindicatos deste Concello en febreiro deste ano, e que seguiu distintos trámites nas oficinas municipais e servizos, chegaose a pleno para a súa aprobación. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Algúnha outra intervención? Se non hai intervención, sométese o punto de votación. Votos en contra? Ningunha. Abstencións? Ningunha. Votos a favor? Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes na sala. Punto número 3. Ordenación do territorio. Ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local de requerimento previo de anulación da orde ministerial 24/7 de 2015 de declaración de caducidade parcial da concesión SITA na Marisma de Lourizán, Pontevedra, cuxo titular é a empresa ENCE Sociedade Anónima. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente tamén o presente asunto favorablemente coas 3 abstencións dos señores concelleiros do Partido Popular e da concelleira do Grupo Mixto Ciudadanos. Moitas grazas. Algúnha intervención? Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. No pleno pasado aprobouse unha emenda da Marea para que se cumpran as sentencias judiciais referidas ao tren de Praceres, aos recheos do Porto de Marín e ao EDAR. Gustaríanos saber se o Goberno ten posto en contacto coas outras administracións para executar este acordo plenario. Silva, ten a palabra. Moi bo día a Nule. Non ten máis que a eso. Logo, pois tamén resaltar que os concelleiros e as concelleiras, cando vimos os plenos, temos que saber que asuntos se están tratando na orde do día e cando corresponde facer intervencións. E os rogo sus preguntas son ao final. Moitas gracias. Sométese entón o punto de votación. Votos en contra da ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local. 7. Abstencións. 1. Votos a favor. O resto. Pois non sei. Son 12. 12, 3, 15, 16. 16. Ben. 15, falta alguén. Falta Anabel. Pois entón. Ai, non, ten razón, son 17. Vale. É igual, 15 ou 16, igual. Ben, pasamos ao punto número 4 da orde do día, proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra instando a Xunta de Goberno Local a reclamar á Cámara de Comercio a devolución das subvencións otorgadas para as feiras Ferpalia e Pomóvil e, no seu caso, a personarse nos procedementos judiciais que se seguen contra a institución cameral. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditamen da Comisión. A
proposición foi dictaminada desfavorablemente por os votos en contra dos señores concelleiros dos grupos do BNG, Partido Popular e Cidadáns e a abstención do PSOE. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Moreira. Moitas gracias. Véxome na obriga de retirar este punto da orden do día que ia a defender o meu compañeiro Luís Rei, portavoz da Marea, ausente por motivos familiares. Desde o pasado 6 de outubro, é dicir, 12 días, o señor alcalde e os portavoces municipais teñen un escrito onde se solicitaba o cambio de pleno. A pesar diso, non se tomou ningunha medida para cambiar a data. Desde Marea temos dificultades numerosas neste concello para exercer o noso papel. Locais inadecuados, ningún personal de apoio, ningunha dedicación exclusiva. Non nos importa, sabíamos que ian ser cousas difíciles cun goberno a que a democracia lle importa ben pouco. Pero saben, señores do grupo de goberno, que nos, a diferencia de vostedes, non somos profesionais na política. Temos que conciliar a nosa vida laboral e familiar coa actividade política. Somos xente de común e así imos seguir. Quen pide a retirada? Que non entendín o do principio. Pideu a retirada. Vale. Sí, a retirada. Si non hai inconveniente pola miña parte ou dos outros grupos, eu non teño que... Ben, pois sométese... Bueno, retira a alcaldía, retira o punto do día e pasamos ao punto número 5, proposición do Grupo Municipal do PSD da PSOE para a creación dunha partida económica para complementar o plan de emprego da Diputación Provincial de Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra. O asunto foi dictaminado na Comisión de Economía e Facenda deste mes favorablemente coas abstencións dos señores concelleiros dos grupos do BNG e do Partido Popular. Señor Fernández, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. A enquisa de poboación activa do segundo trimestre deste ano indícanos que a taxa de paro en Pontevedra está situada por enriba do 26%, concretamente no 26,1% da poboación activa. Un de cada 4 homes e mulleres de Pontevedra que quere traballar non atopan donde. Este, dende logo, non é o noso modelo de cidade. Non pode ser o modelo de cidade de ninguén. Nós xa sabemos que hai responsables directos desta situación, aqueles que coas súas políticas de austericidio degradan as condicións de traballo, precarizan e favorecen o despido de traballadores e traballadoras e a explotación dos non despedidos. Iso xa o sabemos. E sabemos tamén que hai outras administracións responsables das políticas activas de emprego que non fan nada de nada. Gobernos do Partido Popular en Madrid e na Xunta que teñen as competencias e as responsabilidades e lonxe de actuar levan a cabo políticas que, como se está a ver nas enquisas, non fan senón afondar nunha situación de crise incluso persoal para moitas familias donde todos os seus membros están no paro e dependen de axudas externas para simplemente sobrevivir. Dramas humanos ao noso alrededor pola incapacidade para xerar oportunidades de emprego por os que teñen esa responsabilidade. Pero nós, os concelleiros e concelleiras, os representantes máis próximos aos cidadáns, cometeríamos un acto de cobardía se non asumimos os seus problemas como nosos, sexan ou non sexan as nosas competencias. Un alcalde, uns concelleiros, un concello non pode darlle as costas ao principal problema que teñen os cidadáns de Pontevedra e que afecta non só aos que non teñen traballo, senón tamén ás súas familias. Podemos escondernos detrás de premios, de beirarrúas con banquiños, podemos falar orgullosos de modelo de cidade, podemos recurrir a botarlle a culpa a outros, pero a realidade é que nós, cando falamos de modelo de cidade, estamos pensando nas persoas, nas sanas e nas enfermas, nas que teñen traballo e nas que non o teñen. E non podemos sentirnos orgullosos de ter a taxa de desemprego máis alta das cidades galegas por moitos lombos que poñamos ou moitos premios que gañemos. E vou a decir algo que probablemente vai a sonar herexía, pero non me cabe no corpo. A min non me valen os premios mentras máis de 1.300 familias de Pontevedra se atopen sen ningún tipo de ingreso e máis de 3.000 domicilios todos os seus membros estean no paro.
Este non é de lonxe o modelo de cidade que queremos os socialistas e non vemos, señor alcalde, que os premios dos que vostede se gaba e nós nos alegramos nos axuden a solucionar ou, alo menos, a paliar a situación, aínda que sexa mínimamente. Pode que iso lle sirva a vostede para ocupar espacio nos medios de comunicación, o mesmo que non teñen os desempregados. Pero lémbrese vostede de que non é o alcalde do BNG, é o alcalde de Pontevedra, e lle debe lealdade a todos os veciños e veciñas, a todos. Non se esqueza de facer mención destes datos cando vaya a Francia. Explíquelle que no seu modelo de cidade tivemos que ser os socialistas os que lle obrigamos a falar dos que non teñen traballo. Os socialistas fixemos da activación económica e a loita contra o paro o eixo central da nosa campaña electoral. Pero o noso compromiso vai moito máis alá dunha campaña electoral porque é un compromiso cos cidadáns. E as nosas propostas electorais abarcaban e abarcan un amplo abano de actuacións nas que incluíamos, ademais, o esforzo orzamentario necesario para poñelas en marcha. Propostas que abarcaban todo o espectro de iniciativas que xa se puxeron en marcha en moitos concellos do Estado e nos que xa tiñamos experiencia moi positiva dos plans de emprego postos en marcha pola Concelleira de Promoción Económica durante que acceden a él con salarios dignos. Pero tamén teño que dicir que creo que se pode mellorar. A lo menos no aspecto da inserción laboral, creo que a institución provincial debe reflexionar de cara ao futuro e tomar como exemplo os plans de emprego xa postos en marcha por este Concello no mandato pasado. Con todo, estamos ante unha magnífica oportunidade de trasladar aos cidadáns que esta corporación é sensible aos problemas de aí fora e que por riba das diferencias políticas somos quen de poñernos de acordo cando se trata de aliviar a moitas familias e somos quen de investir os cartos de todos en aquelas cousas que preocupan a todos. Nós esperamos hoxe que todos estemos de acordo en isto e traslademos unha mensaxe de certa esperanza a esos milleiros de veciños e veciñas que queren traballar e non atopan donde. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Fernández. Señora Rey, ten la palabra. Buenos días. Nosotros vamos a votar sí a esta moción, aunque creemos que es un mero parche. Un parche que supone pan para hoy y hambre para 2 meses después de que se inicie, ya que no se apuesta por la inserción laboral, para mejorar el largo plazo. Exactamente igual que el último plan del que usted hablaba ahora, el del año 2015, puesto en marcha por los socialistas, que se hizo deprisa y corriendo en un intento de aumentar votos en las pasadas elecciones municipales. Exactamente igual que hace ahora la Diputación. Muchas gracias, señora Rey. ¿Alguna intervención máis? Señor Abad, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Bos días a todas e a todos. Moi ben, eu estaba escoitando ao señor Fernández sobre o Observatorio Socioeconómico Local, que a cualquier autónomo, a cualquier pequeño empresario le puede dar herramientas, le puede aportar datos a la hora de abrir su negocio. En Pontevedra se observa como la gente lo intenta, lo sigue intentando. Intentan abrir, duran 3 meses, 6 meses, se vuelven a cerrar. Y no tienen datos algunos. ¿Por qué triunfa una panadería, por ejemplo? ¿Por qué una calle es más comercial que otra? Todos esos datos deberían estar analizados, tratados a disposición de cualquier ciudadano que quiera emprender y no existe absolutamente nada. En el CES llegamos a un acuerdo para crearlo y dotar la partida. Tenemos un departamento en la Mesa de Vigo muy bueno, que lo dirige Pedro Figueroa, que es el catedrático de Economía Aplicada. Es un señor que participó en el clúster de la madera, participó en el clúster automóvil. Tenemos unos grandes profesionales que pueden aportar mucho a esta ciudad y cumplieron su trabajo, entregaron su proyecto y el señor Lores lo tiene metido en un cajón también. Llevamos esperando desde el CES creo que más de 1 año. Desde aquí le vuelvo a solicitar que convoque al CES, que active y cumpla el acuerdo que hicimos en el CES para crear ese observatorio socioeconómico, que era una cuantía bastante, creo que bastante productiva para lo que pueda aportar. Eran 30 y poco mil euros, señor Lores. Le vuelvo a rogar que convoque el CES y sigamos trabajando. Luego me choca en la moción que presenta el señor Fernández, yo pensé que le iba a defender el señor Puentes por aquello de la vergüenza torera. No, en su moción se puede poner la asunta, como hacía usted siempre, señor Fernández. Usted siempre decía en las mociones que presentaba, que como una enmienda que nos hizo a nosotros,
que decía que estaba de acuerdo en el pacto del empleo local siempre y cuando pusiéramos que las administraciones titulares de los fondos económicos es la Xunta de Galicia, que es la titular de las competencias legales en materias de políticas y activas de empleo. Luego ustedes decían que, como bien saben, el Concello de Pontevedra carece de competencias en materia de activas políticas de empleo. Es máis, con la nueva ley de racionalidad y estabilidad de la administración local tenemos aún menos competencia, etcétera, etcétera. El señor Mosquera en ese mismo pleno daba un paso más al frente y decía textualmente que es muy claro, é clarísimo, a Lei 27/2013 de Sostenibilidad y Racionalización de la Administración Local prohíbe expresamente que un concello se meta en competencias que no son las suyas, que no son propias y que ainda por encima digamos que existen, etcétera, etcétera. Las políticas activas de empleo no son competencia municipal, incluso ainda que sobren. ¿Qué está pasando ahora entonces, señor Mosquera, señor Fernández? Se coge antes o meterse con cojo. Yo lo dije antes. Y fíjense el tiempo, lo que dijeron ustedes, está en acta de pleno y lo que están diciendo hoy aquí. Nosotros llevamos defendiendo desde que este equipo... En un pleno que hai que escoitar cousas francamente curiosas, non? Por exemplo, temos aquí unha carta de opinión que está executando agora. Bueno, pudo suceder que isto asinara Ana Pastor, que asinara o PSOE, que asináramos nós, non. Asina Luís Rei Núñez. Hai que copiar ese plan e resulta que Pontevedra ten moito paro. Bueno, eso non caixa, verdad, por un lado nin por outro. Claro que ten moito paro, por desgracia, pero non nesas cifras. E demais, senón unha política moi boa que non corrixe o problema, pois estamos nunha seria contradición. E por outro lado, temos que escoitar o PP partidario da liberalización a ultranza da economía, pois resultar que temos que planificar aquí cales son as rúas máis comerciais, menos comerciais, ou dicir aos agentes privados que é o que teñen que facer para non activar a economía. Ben, dito isto, porque se falou de todo menos do contido das mocións, vamos ca moción en sí. Vamos a empezar. Mire, a Diputación non ten ningún plan de emprego. Por qué? Porque está prohibido pola lei. E o interventor advirteu de que non podía facer. Entonces, unha cousa é a cuestión de comunicación, outra cousa é a cuestión administrativa. E administrativamente un plan de axuda aos concellos para obras, servicios e funcionamento. Vale? Primeira cuestión. Por qué? Porque a lei non permite. Por lo tanto, en Pontevedra, por que se pudo manter o plan de... Como dixemos, cando unha lei nos parece extremadamente lesiva, vamos a intentar bordela, creo que tamén está na acta dese pleno. En segundo lugar, porque se xa existía pode manterse. Vale, pero non hai ninguna contradición. Mais, incluso, léase administrativamente, como vicepresidente de Diputación, non o sei. Non sei que este ano había uns millóns que quedaban de remanentes e se aplicaron un plan de emprego para completar o ano. O ano que ven hai que discutir exactamente como vai quedar. Para que sea na forma dun plan de emprego, xa veremos. Iso xa veremos. En terceiro, terá que ser maior a aportación da Diputación. E xa anuncia ahora que iso vai ser radicalmente imposible, porque se se usan os mesmos parámetros que actuais, a menos que cambien os parámetros, pero por moito que cambien non vamos a andar fora desas cifras. Dicho por el técnico de promoción económica, porque en Pontevedra no hay empresas, que también es lamentable. Querer hacer un plan, en Pontevedra no hay empresas, se tienen que ir a Marín, a Vilaboa, a buscar empresas para intentar poner a la gente. Mire, señor Fernández, claro que no entiendo nada, no entiendo por qué, y esto ya lo dije en el pleno de febrero de 2014, no entiendo por qué en 50.000 euros, 90.000 euros, en fin, señor Fernández. Mire, señor Mosquera, yo creo que usted nunca abrió un negocio, nunca se dedicó a la actividad privada, conoce que está aprobado en el CES, aprobado por su propio partido político, está aprobado. Allí hubo un acuerdo y votamos todos a favor. Me avergüenza que diga que es decirle a alguien lo que tiene que ver y lo que no. Es tener una herramienta de apoyo, me parece fundamental, fundamental. Y lo tiene Vigo, lo tiene muchísimas ciudades que se toman en serio este asunto.
Mire, señor Mosquera, hay los que se ponen de lado de los que buscan excusas para no hacer nada y es de los que se ponen de lado que intentan encontrar cómo poder afrontar el principal problema de Pontevedra, que es el paro. Corresponda ahora mismo por todo o PSOE, di non, a Diputación non se sabe, entón se non se sabe, como vamos a complementar o que non se sabe, vale? Ofrecerse unha transacción de mesa, intentar confundir que é unha moción concreta por responsabilidade non se pode votar a favor, con que estamos en contra de, ou non nos preocupa, esa é unha xogada de moi pouquiño recorrido, por lo tanto, non ten moito sentido darlle máis voltas. O único que quero dicir é que non se está prexuzgando para nada. Que se acaba os orzamentos do ano que ven, pois é 1 millón, en vez de medio millón, por que? Ou 800.000, vamos a ver, o que se pode e o que se decide. Vale? Entonces, o que está votando aquí non que exclusivamente poñer 500.000 para complementar un plan de Diputación que non sabemos tan siquiera se vai a ver. Punto. Eso é o que está votando. Unha cifra para unha finalidade. Vale. De eso, deducir que non vamos a facer un plan de emprego, que non sei. Vale, pois eso, alá ustedes, que decir, creo que non hai peor xordo co que non quero ir. Ahora, de todas maneiras, creo que o que se está deslizando en algunhas intervencións de poñer en contraposición facer obras con contratar personal directamente para certas funcións é unha falacia como o mundo. Cando se fai unha obra, traballa xente. En mellores condicións que as do plan de emprego de Diputación, bastante mellores. Entonces, claro, dicir, non, que se fai a obra, oiga, mire usted, e canto máis obras se faixe, algunhas son moi intensivas, se mande obra, que por onde hai que ir se cadra é tan eficaz como eses plans de emprego. Esa contraposición é radicalmente falsa, falaz, e non ten ninguna salida. Bueno, creo que está moi claro, nós vamos a votar en contra que non se interprete que por próximos orzamentos vamos a poñer máis ou menos que xa se porá o que nese momento, cando se elaboren, se acorde. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Mosqueira. Señor Fernández, ten a que nos orzamentos do ano 2016 non haya medio millón, haya 2.275.000 euros para 12 abstencións, ninguna, votos a favor 12. Polo tanto, hai un empate técnico que decide o voto de calidad do presente. Ben, pasamos a El Concello de Pontevedra, en su ordenanza fiscal 22-2009, reguladora del impuesto sobre bienes inmuebles, hace referencia a que el tipo de gravamen sea del 0,62, por lo cual la cuota íntegra resultante para la liquidación del impuesto es la suma de la base liquidable más el gravamen. Según el artículo 72 de la Ley Reguladora de Haciendas Locales, el tipo de gravamen varía entre un mínimo de 0,4 al máximo de 1,10 en bienes inmuebles urbanos. Este importe del gravamen que aplica al municipio está en un término medio de las atribuciones que le da esta ley. Dicho esto, la exposición de motivos se inicia aclarando que el Consejo de Ministros adopta una serie de medidas para paliar el déficit de los ayuntamientos. Lo que no dice es que son más de 100 los concellos que solicitan que se aplique la subida del valor catastral y tampoco dice que en la provincia de Pontevedra son 9 los que lo hacen. 6 de ellos están gobernados por el Partido Popular. Básicamente porque donde hay patrón no manda mariñeiro. Suscribe también la exposición de motivos que conlleva la mayor subida de impuestos por parte del Concello en 16 años. Ese honor ya lo tiene el Partido Popular. Mediante el Decreto Ley 20-2011, el gobierno exactamente a 18 millones de viviendas. Es evidente que los ingresos de los ayuntamientos son los que son, y aunque en este concreto no estamos de acuerdo con los gastos que realiza, tanto por su pertinencia como por su importe, necesita unos recursos para llevar a cabo su política municipal. No podemos vender que se suben los impuestos cuando en el año 2016 el recibo del IBI en Pontevedra quedará exactamente igual que en el año 2015, por lo que en esta moción únicamente vemos una maniobra propagandística. Y si no les gusta este decreto, deberían debatirlo en la sede de su partido y manifestarse en contra de la política económica que sufrimos en este país. Si lo que quieren,
al igual que venden, es que se bajen los impuestos, presenten una... La palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, antes de empezar de comentar este punto, quería decir que, dada falta un membro de un grupo dos que apoian, hubiera sido un feito máis cortés pola súa parte, señor alcalde, que un do seu grupo se tivese astido e sacado adiante esta votación hoxe, porque vai a volver a vir. A corporación, excepto o seu, apoiaban esta moción, pois houvese feito que un dos seus houvese astido e así houvésemos evitado ter que repetir os argumentos dentro de un mes, non? En todo caso, bueno, é a súa responsabilidade que co seu voto de calidade non vai arriba un plan de emprego. En cuanto ao punto que no orden do día no que estamos, eu non quero dedicarlle moito tempo a esta proposta porque sinto decir que ten un tinte populista que nós non compartimos moito. É moi fácil e moi bonito falarlle aos cidadáns de rebaixas de impostos, de pagar menos e de ter mellores servicios, non? Pero o primeiro problema desta atitude ven cando iso o fai un partido, entre outros o IBE. Aínda que agora, a 2 meses de selección, se intenta maquillar un pouco a súa xestión anterior, non? Eso, na idea de que... Un concurso público para se dedicar á realización dunha auditoría externa das contas do Concello dentro do ano 2000. Señor secretario, ten a palabra. O presente asunto determinouse desfavorablemente na Comisión de Economía e Facenda polos votos en contra sobre os concelleiros dos grupos do BNG, Partido Popular e Ciudadanos. A abstención dos PSDG PSOE a favor de María Pontevedra. Moitas grazas, señor secretario. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Véxome outra vez na obriga de retirar este punto da orden do día. Quería defender ao meu compañeiro Luís Rei, portavoz da Marea, está ausente por motivos familiares, e véxome outra vez no dereito de recordar neste pleno que o pasado día 6, é dicir, fai 12 días, os señor alcaldes portavoces teñen un escrito onde solicitaban o cambio de pleno. A pesar diso, non se tomou ningunha medida para cambiar a data. Desde a Marea temos dificultades numerosas neste Concello para exercer o noso papel. Non nos importa. Sabíamos como ian a ser as cousas cun goberno ao que a democracia lle importa ben pouco. Pero seiban, señores, que o grupo de goberno, que nós, a diferencia de vostedes, non somos profesionais da política. Temos que conciliar a nosa vida laboral e familiar coa actividade política. Somos xente de común e así imos seguir. Grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señora Rey, ten a palabra. A mí me gustaría que nos tomásemos el pleno un poco en serio. Esto ya lo hemos escuchado antes. Y sí que me gustaría decir que cuando escribió Luis Rey nunca dijo nada de problemas familiares, sino que eran problemas laborales. Queda retirado do orde do día e pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 8. Proposición do Grupo Municipal do BNG sobre denominación do Parque Amalia Álvarez a unha parcela situada na unidade de actuación 18, independente que na Xunta de Portavoces comentamos que hai 3 puntos que o novio de que se poden tratar conxuntamente, logo se poden votar por separado ou como se queira. Señor, hai ditamen. Penso que sería máis axeitado tratar esta moción por separado e despois tratar as outras dúas conxuntamente, porque están máis relacionadas, que non ten así moita relación. Ditamen do punto número 8. Este punto foi ditaminado por unanimidade favorablemente na Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural. Moitas gracias. Señor Barán, ten a palabra. Sí, moi bo día. Moitas grazas, señor alcalde. Esta proposta ten que ver cun acordo do pleno do mes de xullo. Naquel pleno decidiuse aprobar unha lista de nomes de mulleres para a denominación de espazos públicos urbanos, non só pensando nos nomes de rúas ou prazas, senón tamén outro tipo de fórmulas, como poden ser parques, zonas verdes e demais, non? E tamén se falaba de desenvolver un roteiro urbano centrado na historia e na memoria das mulleres, tamén na establecemento de inscripcións, de rotulacións, de placas ou murais relativos á memoria das mulleres no noso Concello, non? Que ten que ver ademais cun programa que estamos desenvolvendo neste sentido. Tamén se acordou nese pleno a organización dunha homenaxe ás mulleres represaliadas e resistentes que se vai celebrar neste teatro principal no mes de novembro.
Naquela relación de nomes, por proposta do Grupo de Marea Pontevedra, incluíuse tamén a Amalia Álvarez Gallego. Nese sentido, pois o BNG formula unha proposta para que o parque, a zona verde da Unidade 18, que está situado entre a rúa Profesor Figueira Valverde e Pasariñal, pois leve o nome de Amalia Álvarez. Esta é unha proposta, ademais, que se consensuou coa familia, que está totalmente de acordo pola centralidade que ten esta zona verde, por ademais, porque ten relación coa propia historia familiar, tendo en conta a relación que tiveron coa zona da Iriña, e, polo tanto, estamos tamén de acordo, porque foi unha proposta da familia, que a estrea dese parque se faga o 10 de febreiro, que é a data que coincide co 110 aniversario do nacemento de Amalia Álvarez Gallego. Estamos, nese sentido, xa traballando nun programa de actos para que esa inauguración ou estrea desa nova denominación dese parque central da cidade se faga co máximo esplendor. Moitas gracias. Alguna intervención? Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. No caso da proposición número 8, valoramos positivamente que esta proposta da Marea sexa asumida polo Goberno municipal. No caso número 9, estamos gratamente sorprendidos de como o BNG e a dereita ten consensuado este punto despois do que se dixo no anterior pleno. Desde logo, este acercamento nun tema tan espiñento como é a memoria e as vítimas da represión franquista, non sabemos se se trata dunha evolución da dereita ou unha involución do BNG. O mundo máis o sabrá. Moitas grazas, ainda que isto era do punto seguinte, pero bueno, xa queda dito. Sí. Digo eu. Alguén quere intervir máis? Señora Val, ten a palabra. Sí. Punto número 8. Mostrar o noso total que estamos totalmente de acordo coa denominación de Amalia Álvarez, reiterar, recordar novamente que foi este grupo político o que alertou do déficit de nomes de mulleres en rúas e prazas da cidade de Pontevedra, e instar a que entre todos revisemos o acordo que hai de microtopónimos da toponimia rústica, consensuadamente facer unha revisión máis, creo que máis adaptada aos novos tempos. Moitas gracias. Moitas grazas. Ben, pois se non hai máis intervención, sométese o punto a votación. Votos en contra ningún, abstención ninguna, votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Pasamos ao punto número 9, proposición do Grupo Municipal do BNG sobre a organización no 2016 dunha homenaxe ás vítimas da represión franquista. Señor secretario, ten a palabra. Sí, na mesma sesión da Comisión Permanente de Benestar Social e demais, ditaminouse por unanimidade favorablemente a proposta con unha emenda presentada polo grupo do propio BNG e que se refería a incluir como novo punto nesta moción a retirada da medalla de ouro da cidade concedida no seu día anterior ao dictador Francisco Franco, literalmente. Moitas grazas, señor secretario. Señor Vara, ten a palabra. Sí, bo día. Esta iniciativa ten como obxectivo que o Concello de Pontevedra organice ao longo do ano 2016 unha programación anual de homenaxe ás vítimas da represión franquista, tendo en conta que se cumpren 80 anos do inicio desa brutal e cruenta represión da que foron vítimas moitos centos de pontevedreses e pontevedresas, non só mediante o asesinato, senón mediante outras moitas formas de violencia e de sufrimento. Pensamos, ademais, que ten que ser esta programación continuadora de todo o labor que se ven desenvolvendo por parte deste Concello desde o ano 99 e que ten que ter tres liñas fundamentais de actuación. Unha relacionada co estudo e investigación histórica, porque aínda hai moitas zonas de sombra no coñecemento da verdade histórica. Unha segunda na homenaxe e recoñecemento ás vítimas, que é algo que ten que ver coa xustiza e a reparación simbólica que aínda lle debemos, e unha terceira relacionada coa divulgación, pensando no público en xeral, pero sobre todo pensando tamén no público escolar. Pensamos, ademais, que esta programación ten que prestar atención específica e especial ás vítimas anónimas, ás vítimas máis silenciadas e esquecidas, porque a pesar de todo o traballo que se leva feito,
aínda nos quedan moitas persoas por recoñecer e por homenaxear. Estou pensando sobre todo en dirixentes sindicais, en dirixentes obreiros, en dirixentes das sociedades das nosas parroquias, que son moitas víctimas, e tamén na represión que sufriron as mulleres, non? Que é algo que estamos descubrindo tamén a través do programa A Memoria das Mulleres. Esta programación vai contar, desde logo, coa participación ou coa implicación de asociacións que traballan no ámbito da memoria histórica e tamén persoas que a título individual veñen desenvolvendo un importante labor neste sentido, non? E como se dixo xa, no acordo da moción tamén se inclúe a retirada da medalla de ouro da cidade concedida ao dictador Francisco Franco o 27 de agosto de 1944, porque entendemos que supón unha deshonra e unha vergoña para a historia de Pontevedra. No ano 2000 xa se retirou unha placa conmemorativa precisamente da visita que tivo lugar ese día, e inda que hai unha cuestión simbólica, pensamos que é importante borrar do noso pasado máis negro, máis escuro e máis dramático, acordos que son indignos para a historia desta corporación municipal. Moitas grazas, señor Bará. Alguna intervención? Non hai ninguna intervención? Pois se non hai ninguna intervención, non íbamos a debater o posto número 9 ou 10, non, despois. Votamos este entón. Sométese o punto a votación, votos en contra, ningún, abstencións, ningunha, votos a favor. Apróbase por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes na corporación. Punto número 10, proposición de acordo do Grupo Municipal Marea Pontevedra a respecto da institucionalización da homenaxe municipal a Alexandre Bóveda a partir do ano 2016. Señor secretario, ten a palabra. Este asunto está fora de ditaminado na Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 17 do mes pasado, retirárase da orde do día do pleno, e o ditame daquela foi desfavorablemente polos votos en contra do Grupo Municipal do BNG e os votos a favor dos grupos municipais do PSDG, PSOE e Marea Pontevedra, e a abstención dos grupos municipales do Partido Popular e Mixto Ciudadanos. Moitas grazas, señor secretario. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas gracias. Retiramos esta proposta por non existir consenso importante neste tema. Grazas. Bueno, pois queda retirada esa proposta e pasamos ao punto número 11, que é proposición do Grupo Municipal do PP instando ao Goberno Municipal a creación dunha escola de música municipal e a solicitar subvención á Diputación Provincial para potenciar a música. Señor secretario, ten a palabra para informar do dictamen da Comisión. A Comisión de Benestar Social, na súa sesión do 15 deste mes, ditaminou desfavorablemente cos votos en contra do Grupo Municipal do BNG e as abstencións do PSDG, PSOE e Marea de Pontevedra a presente proposición de acordo. Moitas grazas. Señora Cañizares, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todos. O pasado mes de setembro, a Deputación Provincial decidiu suprimir a subvención que viña concedendo a Escola de Gaitas e Percusión de Pontevedra. Isto supón que actualmente alo menos 154 alumnos quedarán sen poder desenvolver esta actividade, a pesar de que a maioría deles xa tiña feita e pagada a súa matrícula. Esta supresión implica unha gran degradación cultural na sociedade pontevedresa, unha situación que esta corporación municipal non debería permitir. O arte de combinar os sons nunha secuencia temporal atendendo as leis da armonía, a melodía e o ritmo, ou de producilos con instrumentos musicais, en definitiva a música, é unha materia pendente no Concello de Pontevedra, pois aínda queda moito que traballar. Por outra banda, o Concello de Pontevedra oferta numerosas e variadas actividades culturais, pero bótase en falta cubrir unha parte importante na formación dos cidadáns, a formación musical. Municipios como Vigo, Sanxenxo, Caldas de Rei, Meaño, Silleda, Forcarei cobren parte destas necesidades culturais dos cidadáns a través das escolas municipais de música municipais. Os estudios musicais aportan numerosas vantaxes, desenvolven a psicomotricidade, a competencia en idiomas, o pensamento lóxico matemático e permite desenvolver a creatividade, a capacidade de autoescoita e reflexión, as habilidades sociais.
O Concello de Pontevedra debe comprometerse a apostar firmemente pola educación musical dos seus veciños. Polo tanto, o Grupo Municipal do Partido Popular eleva ao Pleno para o seu debate e aprobación as seguintes propostas de acordo. 1. Solicitar á Deputación Provincial que transfira ao Concello de Pontevedra a mesma cantidade da subvención que ata o pasado mes de setembro concedía a Escola de Gaitas e Percusión de Pontevedra para que así o Concello poida dedicalo dita axuda económica a potenciar a música. 2. Instar ao Goberno Municipal a creación dunha escola de música tanto na vertente tradicional como clásica ou moderna. Faltame moderna aquí, comín. Trocando. Moitas grazas. Ben, pois intervencións. Señor Fernández, ten a palabra. Bueno, a verdade é que unha das cousas das que podemos presumir nesta cidade é pois, da vitalidade do panorama musical en todas as súas formas, non? Nadie pode negar que dende fai xa algúns anos houve unha eclosión musical en Pontevedra que a coloca pois, probablemente entre as cidades máis dinámicas neste sentido de Galicia. Solo hai que darse unha volta polo local de música para ver a efervescencia que se vive nel, non? Ou comprobar a cantidade de concertos nos que participan músicos da cidade ou a enorme calidade das bandas de música como é o caso da de Salcedo, por poñer só un exemplo. A moción que se trae hoxe aquí ten tamén, igual que a anterior que presentou o Partido Popular referente ao IBI, un certo carácter oportunista, non? Tratando de aproveitar un feito que se produce noutra administración, plantexa algo que pode parecer unha boa idea, pero ao final o que se trata parece que de erosionar unha política que a nós nos parece axeitada, non? Feita dende a institución municipal, non? Nós creemos que non é prioritario andar creando escolas municipales de música e que o que hai que facer é seguir apoiando a creación musical. En algún caso é posible que haxa que reorientar o orzamento existente para valorizar o máis, non? Por iso creemos que si hai que conveniar gastos ou partidas coa Diputación, creo que hai temas máis urxentes e importantes que o tema da creación dunha escola municipal de música cando o panorama musical de Pontevedra parece indicar que non fai falla nestes momentos, non? Moitas grazas. Moitas grazas, señor Fernández. Señor Mosquera, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. A ver, isto é unha... Suscribo o que dixo o portavoz do PSOE, pero, bueno, podíamos... Non creo que sea cuestión de facer aquí un relatorio das escolas, conservatorios, escolas de música, asociacións, bandas, seminarios ou institucións de outro tipo que se dedican á música, afortunadamente, en Pontevedra. Ben, a moción é darlle unha volta a un feito, ocultando o feito e disparando por elevación. Vamos a ver, eu non sei que pode arreglarlle a Pontevedra que un convenio cunha escola de gaitas e percusión da provincia de Pontevedra, que saco sempre da provincia de Pontevedra, exactamente tiña 140.000 euros para os 5 sedes, para as 5 sedes, e 30.000 euros para instrumental que últimamente non está usando porque xa o tiña todo comprado. Estamos nunha situación que é a de sempre. Cando se pisa o talo a alguén que ten un privilexio, e que se entende que é así, que ten unhas ventaxas sobre outras asociacións que están facendo o mismo labor, pois resulta que poñemos o grito no ceo. Os cartos xa están destinados a outras actividades culturais. Non se van a restar de actividades culturais. O sea que iso, pedirlle á Diputación agora, cando estamos falando que a Diputación moi probablemente van a andar cada ano en Pontevedra 2,5 millóns de euros en dotacións,
grandes e costosas, pois agora se o problema van ser pois 35.000 euros ou que sexa, pois desde logo moi pobre é. O que pasa que o problema é o que é, o problema é esa banda. En segundo lugar, instar ao Goberno Municipal a creación dunha escola de música municipal tanto na vertente tradicional como clásica. Como moderna, perdón, tradicional como moderna. Creo que o Concello de Pontevedra, xa se citou aquí e pode se citar, creo que ten feito uns esforzos elevados en potenciar a música. Pero esta creación da Escola de Música Municipal, primeiro, non sabemos canto podía costar, non sabemos onde quere chegar. Que queren dedicar? Medio millón, un millón e medio cada ano, propoñen baixar por un lado 1,6 millóns de ingresos, ou nos propoñen unha escola. Podría estudarse, cosa que se estudou varias veces hasta onde me chega a memoria, e resulta que as contas salían francamente moi costosas o que ian era a competir dunha maneira digamos problemática, por non dicir desleal, que non sería o término exacto, pois que as bandas de música con todos que están agora facendo esa educación. Esa misma, que decías unha cousa, esa mesma agrupación, esa mesma banda, pode optar en igualdade de condicións cos demais ás subvencións da Diputación. O que non vai ter é un trato de privilexio, que é o que tiña até agora. Sigamos coa escola de música. Ben, é porque non unha de danza. Tamén. É porque non unha de auxiliares de clínica. É porque non unha de monitores deportivos. Claro, entonces, ben, é un problema que está aí, obviamente, pero que resulta que a lei esa que citou antes o seu compañeiro Aval, a lei esa 27 de 2013, proíbe expresamente a administración local crear ningún tipo de meterse en educación. E a lei da Xunta, despois, salvo dicindo que o que xa existe, se mantén. Entón, quere dicirse que esas escolas de música, que, por certo, a maioría dos concellos teñen bastantes problemas con eles, están vendo a ver como poden reconducir. Se estuvera creada a lei da Xunta, do Estado sí, pero da Xunta, do Gobierno transitoria, podría manterse, pero creala non. Os concellos que teñen, hoxe non podrían crear. Entón, de unha asociación que ten 140.000 euros garantizados, ou tiña, da Diputación, que pasa agora a concurso, a competitivo, non a competencia competitiva, cos outras asociacións, que todo o problema que existe, nos salen ustedes con que facer unha escola de música municipal sin saber custes, sin saber nada, e incluso en contra da lei que ustedes aprobaron, esa que chaman racionalización e demais. Francamente, adiquen os esforzos a cousas máis creativas e con menos contradicións. Por un lado piden que se baixen os ingresos, por outro que se aumenten os gastos, por outro, en calquer problema, de repente salen con outra, non por elevación, e, francamente, hasta nos queda a dúbida de que isto non sea unha consigna do señor Moldes, o señor Arévalo, o señor Moldes, porque resulta que presentaron en todos os concellos nas que había unha sección. É curioso, a ver, presentaron en Lalín, presentaron en Vilanova, entonces resulta que en todos os sitios en que había unha sede en Cangas, creo que tamén, en Cangas non me consta, pero creo que tamén, non estou seguro, nos outros sitios seguro, o sea, de repente piden que tal, o sea, o que están descubrindo é que esta asociación era un chichi do PP que tiña uns privilexios. Que, por certo, o señor Louzán xa os quería quitar. Porque non é de recibo, está en plan quitar subvencións nominativas, non é de recibo que haxa unha asociación que, porque sí, xa ten, e os outros teñen que ir a concurrencia competitiva. Pois ese é todo o problema que houve.
E deso deducen ustedes que pidamos á Diputación, cando se dedican xa a outros fins culturais, que xa está, na notificación de crédito, é que queremos unha escola de música. Non é serio, obviamente, vamos a votar en contra. Grazas. Algunha outra intervención, señora Rey? Ten a palabra. Nosotros no podemos negarnos a instar a la Diputación a que destine dinero a la ciudad y, desde luego, crear una escuela priorizando a las personas en riesgo de exclusión social y que además pueda facilitar la creación de empleo, nos parece una iniciativa perfectamente defendible por nuestro partido. Y sí que es cierto que con una partida de 35.000 euros sería perfectamente factible hacerla. Moitas grazas, señora Rey. Algunha outra intervención? Se non hai máis intervención, señora Moreira, ou, perdón, señora Cañizares. Señor Tino Fernández, bueno, vostede estivo 16 anos na Consellería de Educación. Non, bueno, perdón, 4, perdón, xa non chegou. Non fixeron, hubo cousas que fixeron ver, pero non todas foron ben. Está claro que comía as papas a Consellería de Cultura. E no seu lugar, xa houbera loitado por ter unha escola de música antes de que salira a lei esta de que nos fala o señor Mosquera. Olvidábame que vostede máis de deportes que o único problema que ve o IBE cultural. En canto o que di o señor Mosquera, non se vaya por outro lado. O Concello de Pontevedra non ten escola municipal de música despois dos anos que levan vostedes gobernando aquí. Esa é a realidade. Despois, outra cousa que podo decir é que o de ler vai pouco con vostedes. Podo ver que a súa postura, tanto para o primeiro punto como para o segundo, totalmente contraria a que eu pensaba que podía acontecer, cousa rara. Estou un pouco abrallada co desleixo que mostran cara a música tanto clásica, moderna ou tradicional, e refírome ao desleixo coa formación dos cidadáns, xa que podemos comprobar que sí inverten en música, pero na que vostedes queren, faltaría máis. Temos no Concello nestes momentos 154 cidadáns que perderon a oportunidade de formarse musicalmente aos que o Concello debe procurar asistencia, porque son cidadáns de Pontevedra. E ademais destes hai moitos nenos, nenas, xóvenes e adultos que estarían dispostos a acudir ás aulas formativas musicais. Saben que a demanda é alta. O que nos pedimos, por si non entenderon, o que nos pedimos é que o Concello de Pontevedra non perda os cartos da subvención que viña recibindo esta escola. Tendo en conta que xa están vostedes na Diputación, están gobernando, pensábamos que sería ben fácil este acordo, pero xa vexo que non interesa. Perdelos ou que se vayan para outras partes. Onde os irán meter? A ver se lo aclaran pronto e de paso enterámonos aquí, porque dende o Grupo Municipal do Partido Popular non queremos que o noso Concello perda unha parte importante para financiar e adicar a cultura musical. En canto á creación dunha escola de música municipal, pois neste Concello pasa o de sempre, que imos a cola do resto. Non temos que ir moi lonxe, temos ao noso redor unas cantas. Marín, Vilaboa, Tenorio, Caldas de Reis, concellos que teñen moitos menos habitantes que o noso e posúen, dende fai anos, unha escola de música municipal. Que mal lles fará a vostedes crear unha no Concello? E non me digan que, bueno, o que xa me dixo vostede antes, que a Xunta non lle deixa. E xa, se falamos dunha escola de música tradicional, pois non estamos a cola, aínda estamos máis lonxe. Non copian vostedes de outros concellos, como de Lalín ou de Pollo, ou non lles interesa. Esa é unha forma de ranxar a desfeita que hai, que según vostedes, e iso que parece que sempre son os únicos que defenden a música tradicional, isto é un dicir, porque non é propia de vostedes, é da cidadanía e do mundo enteiro. Non me conten que temos novas edicións e novas, o que estaba falando o señor Tino, do local de música, ou certas cousas do Minipazo, por exemplo, o último que hai, o Minipazo Club, fantástico, sí, é unha boa actividade, ofértanse actividades musicais, pero dentro do Minipazo estamos sempre falando de prazas para nenos pequenos, nunca estamos falando para xóvenes e adultos. Cantas ofertas vostedes? Ofertan vostedes? Pois non sabemos. Fagan un estudio, están vostedes no goberno. Miren cantas plazas se necesitarían para o Concello. Se temos en conta que para as escolas deportivas municipais ofertan unas 2.200 plazas e hai un presuposto de uns 108.000 euros, estírese un pouco.
De que teñen medo? Formen musicalmente os cidadáns de todas as franxas de idade. Estos agradeceránllo. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Perdón, señora Cañizares. Algunha intervención máis? Si está o tema absolutamente debatido, sometemos a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. 15, en principio. Abstencións. 1. Votos a favor. 8. Rexéitase por maioría. Pasamos ao punto número 12. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular e de Ciudadanos relacionada coa organización dos actos de homenaxe ás mulleres vítimas da violencia de xénero. Señor secretario, ten a palabra. O presente asunto na sesión da Comisión de Benestar Sociocultural ditaminouse desfavorablemente cos votos en contra dos grupos municipais do BNG en Marea Pontevedra e a abstención do PSDG-PSOE e a favor dos demais. Moitas grazas. Señora Teso, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todos. Os grupos municipais do Partido Popular e Mixto deste Concello, despois do acontecido na última convocatoria contra a violencia de xénero diante da audiencia aquí en Pontevedra, decidimos presentar a seguinte moción por motivos por todos coñecidos. A violencia de xénero é un asunto prioritario no Concello de Pontevedra, pero o panorama que cada día preséntase é desolador e por elo esta institución, aínda que mostre a súa repulsa cada vez que hai un asasinato, utilízao de forma partidista. Ademais, as concentracións de repulsa á violencia de xénero cada vez que se produce un crime machista, lamentablemente quedan reducidas a moi pouca xente e basicamente a un par de colectivos afastado do que en realidade debería de concentrar esta cidade. Tomando como exemplo o consenso ao que chegamos co homenaxe de Bóveda, buscando que sexa aberto, plural e cívico, pero sobre todo apartidista, creemos necesario que nun asunto como a da loita contra a violencia de xénero debemos mostrarnos igual de conciliadores e dialogantes, buscando poñer o noso gran de area para erradicalo do panorama actual e non utilizalo como se unha das ideoloxías tivese supremacía moral á hora de loitar contra esta lacra social. Únicamente debe ter cabida o ánimo de construir e contribuir para que estas medidas cada vez sexan secundadas por un maior número de cidadáns e cidadás que tomen conciencia da necesidade de denunciar e rexeitar calquera actitude machista. É unha loita de todos e de todas para todas. Estes chamamentos á acción urxente son responsabilidade de todos e cada un dos membros da corporación e deben servir para unir e non para separar. É por elo que consideramos que con todos os medios ao noso alcance toda a corporación local debe comprometerse a facer os chamamentos á sociedade como propios, buscando o consenso de toda a sociedade pontevedresa independentemente da súa ideoloxía política. Así se fai na maioría dos concellos españois, incluídas as chamadas comunidades históricas. Por todo isto, solicitamos que esta corporación acorde hoxe aquí que os actos para dar homenaxe a cada unha das mulleres vítimas de violencia de xénero que se realicen tras cada asesinato se convoquen a través do Concello e do CIM, a través da mesma mensaxe municipal. En eles gardarase un minuto de silencio e lerase unha declaración institucional e unha declaración dunha persoa que sobresaia pola súa loita contra a violencia de xénero, baixo a premisa de unir e non separar, nin de caer na loita contra esta lacra social, buscando sempre o consenso para abrir as concentracións, dándolles un carácter plural, cívico, apartidista e pontevedrés. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Teso. Algunha intervención? Señora Rey, ten a palabra. Desde el Grupo Mixto Ciudadanos creímos necesario plantear esta moción por varios motivos. El mensaje en contra de la violencia de género debe ser unánime en esta corporación. Somos los representantes de los vecinos y de las vecinas de esta ciudad y, como tales, responsables de que la ciudadanía unánimemente se manifieste en contra de cada uno de los asesinatos machistas. Por supuesto que hemos de hacer política, criticar la falta de recursos, proponer y trabajar cada día, pero sobre todo, sobre todas las cosas, buscar que la sociedad en pleno se una al grito de ni un asesinato machista más. Es fácil hacer demagogia con este tema. Lo difícil es unir y no separar. No tiene por qué haber miedo de cogernos las manos y luchar contra la violencia de género.
Si todos tuviésemos la voluntad de trabajar juntos, avanzaríamos más rápido, porque la frase de ninguno de nosotros es tan bueno como todos nosotros juntos toma sentido en este tema y más que nunca. Y si hay que salir a la calle y protestar por las injusticias que se cometen, por los recortes, por el olvido de todas y cada una de las mujeres que sufren cada día la violencia a sus carnes, por el silencio tras el que se ocultan, por la falta de medios, por la venta de políticas cara a la galería que no solucionan nada, contra todos y cada uno de los políticos que no ponen todo por su parte para acabar con el dolor de las mujeres y de sus hijos. Pero el día después de un asesinato, después del día de que asesinen a una mujer maltratada, ese día les debemos salir a la calle todos juntos, cada día más, para gritarle a su asesino que estamos aquí y que aquí seguiremos hasta acabar con ellos. Moitas grazas, señora Rei. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. O debate político exixe unha cidadanía activa. O movemento feminista é o lexítimo condutor das protestas diante da violencia machista. Grazas. Moitas gracias, señora Moreira. Señora Castro, ten a palabra. Sí, buenos días. O Partido Socialista na comisión do xoves pasado abstúvose na votación desta moción. O motivo desta abstención foi que non tiñamos moi claro o que a moción pretendía, e non tanto iso, senón, mellor dito, o que a moción propoñía. A prudencia e o respeto ao tema dos asesinatos machistas obrigounos a tomar esta postura, sobre todo cando o fin último de todos nós penso que é a condena destes actos. Pero unha vez oídas as explicacións da concelleira do PP e a concelleira de Ciudadanos, nosa postura no pleno vai ser votar en contra. E os motivos polos cuales votamos en contra son os seguintes. Por un lado, non somos quen os políticos de interferir na independencia do colectivo feminista, obrigándoas a ter un discurso determinado ou peor aínda, correxindo o seu discurso obxectivo a modo de censura. Mais cando o que están a denunciar é a realidade. O que se pretende con isto, eu penso que é evitar que estas denuncien as vergoñas do PP, as súas nulas políticas de loita contra a violencia de xénero, así como os seus recortes no seu investimento. Por outro lado, o que se pretende facer con esta moción entendemos que é unha concentración paralela a maiores das que se veñen organizando por os colectivos feministas. Nos creemos que iso repercutiría de forma negativa na imaxen que hai que dar contra esta loita, que é unha imaxen de igualdade ante esta lacra social que todos condenamos e queremos erradicar. Facendo varias concentracións evidenciaríamos a falta de unidade ante esta loita e dispersaríamos a xente que pretende acudir ás mesmas, e tindo isto, por tanto, un efecto negativo no fin que pretendemos. Por último, referido ao manifestado polo Grupo Ciudadanos de non facer política con este tema, quero aclarar que para nós os socialistas a política é unha declaración de principios, é unha forma de actuar de acordo con eles. Por iso estamos moi orgullosos de facer política socialista. Entendemos que a política é a única forma que existe de resolver os conflitos sociais. A política é orden público, é diálogo, é un arma de poder, é unha actividade inherente á naturaleza humana, é a búsqueda do ben común. Todo elo é no que en cada momento se converte. A política non depende dela mesma, senón de quenes a detentan. A política non é nada en si mesma, senón que construese cada día co ser e co facer dos homes a mulleres que a desarrollan. Polo tanto, creo que as persoas que o pasado día 24 de maio depositaron a súa confianza en cada uno de nós, o que esperan é que fagamos política. Moitas grazas, señora Castro. Señora Fouces, ten a palabra. Bo día. Bueno, esta moción basicamente o que pide son tres cousas claves. Primeiro, que se lle retire o apoio que o Concello dá ás asociacións de mulleres, ás asociacións feministas, cando convocan as súas concentracións e que vayan en solitario, que sexa o Concello o que faga a súa propia convocatoria, co seu texto único e ca súa actuación propia, non? Que sean despois as organizacións de mulleres que vayan pola súa conta. Despois tamén se pide crear como un ambiente chill out onde todos e todas podamos estar cómodas e podamos marchar para casa
ca conciencia tranquila, dicindo que vos somos, que mira tú, que fomos a agardar un minuto de silencio e pouco máis que a escoitar algún que outro violín. E o que é peor, o que se pide é que se marquen as clases. Por un lado está a clase privilexiada, educada, correcta, que suma, que non resta, todo ese discurso. É dicir, parece, e collendo esa retranca que hai en esta cidade, unha concentración PTV. E por outro lado está a clase maleducada, a clase que berra, a clase que molesta, a clase que reclama os privilexios. Menudo panorama, menudo panorama. Aquí se fala de a unanimidade que se chegou en torno a Bóveda. Fai, o ano que ven 80 anos, que este señor, pobre, vamos a ter que esperar tanto tempo para chegar a un consenso e todos estar de acordo. A homenaxe que se lle fai a Bóveda non se modificou. Modificou a postura do Partido Popular, que agora parece ser que non se sente atacado polo que ali se di. Ata de agora sí que se sentía atacado. Modificou a postura o Partido Popular, non a homenaxe a Bóveda. Parece que isto, como é unha cuestión de mulleres, vamos a modificar o acto para que todo o mundo podamos estar de acordo, non modificar as posturas. Se vostedes se sinten atacadas e se vostedes creen que as súas organizacións políticas se sinten incómodas en esas asociacións, en esas concentracións, pois se terán que mirar a cuestión, non? Terá que ser unha cuestión propia súa. Son vostedes as que se botan fora. A única ideoloxía que se defende, que se rexeita en esas concentracións é o machismo. Se vostedes se sinten atacadas por rexeitar esa ideoloxía, pois é unha cuestión particular das súas organizacións políticas. Precisamente para que non se diga que o Concello fai manipulación e fai movimentos partidistas e fai todo isto, o que se fai é un apoio explícito ás asociacións feministas e ás asociacións de mulleres, que son as que realmente convocan e que son as que realmente levan a batuta, e nós temos que acompañar. Ademais, así se recolle no Plan de Igualdade, que, por certo, aprobamos todos e todas aquí, que un apoio férreo ao que son todas as mulleres organizadas e todas as asociacións de mulleres. Que hai que escoitar cousas nas concentracións? Pois hai que aguantarse. Si se mete o dedo no ollo, incluso se lle meten o dedo no ollo o Concello, hai que aguantarse. O mellor hai que pensar que teñen algo de razón en algunhas cousas, e o mellor hai que pensar que temos que modificar algún tipo de actuacións ou ir máis alá dos esforzos que estamos a facer, e hai que aguantarse. Ou me van dicir vostedes a min que non houve un retroceso en todas as políticas de igualdade? Me van dicir vostedes a min que non hai ordes políticas nos xulgados en este momento donde se dieron 12 ordes de protección no mes de agosto, cando ano pasado, en todo 2014, non chegaron ni a media dúcia? Non hai órdenes políticas en este momento dadas para, despois destes últimos crímenes brutais, apretar o acelerador? Non teremos que facer fincapé na política. Eu xa o dixen na comisión e o reitero aquí. Un dos maiores problemas que ten calqueira goberno que tome posesión na Xunta no Estado en riba da mesa, por riba de calquera outro, yo discuto a quen sexa, é a violencia de xénero. E se non se toman as medidas políticas necesarias e se non se aplican as leis como se teñen que aplicar, seguimos tendo o problema en riba da mesa. Ou non temos a un señor Rueda, que é o responsable da Secretaría Xeral de Igualdade, que non me atrevo a calificar a súa posición contra a igualdade por non entrar en detalles. É o responsable da igualdade neste país, o señor Rueda. Mire, eu sei que é moi pesado e moi custoso levar en riba todo o día, a todas partes, a perspectiva de xénero. E digo eu desde unha posición bastante privilexiada, porque pertence a un grupo político onde o seu compromiso coa igualdade é moi importante. Realmente o que vostedes están a facer aí desde o Partido Popular, as mulleres do Partido Popular, e eu digo con toda a humildade, con todo o respeto, é un acto titánico, porque non hai máis que contar. Contamos aí e nos damos perfecta conta de que vostedes están facendo un esforzo titánico. O único que lles pido é que non tiren a toalla.
teñen que seguir loitando e non poden intentar ablandar as cositas que molestan cando realmente, na maioría das veces, teñen razón. De Ciudadanos, que decir, o seu nome o di todo, non? Miren, vostede, se se preguntan por que están aí, por que estamos aquí, eu creo que a resposta é clara. Non estamos aquí, nin vostedes, nin eu, por ser candidatas ao Premio Nobel ou porque teñamos unha capacidade intelectual ou unha aportación á política absolutamente imprescindible. Estamos aquí porque mulleres, porque cidadás, non ciudadanos, cidadás, claramente incómodas e claramente berronas e maleducadas e que molestaban as señoras D e os señores, conseguiron arrebatar privilexios de clase. E conseguiron que todas as persoas que tan incómodas se sentían en estos actos tuveran que recoñecer determinados dereitos que, gracias a eso, nos hoxe estamos aquí. Se non foran por elas, tanto vostedes como eu estaríamos agora nas nosas casas esperando a que os nosos mariditos chegaran do pleno ou de ver o pleno e nós estaríamos felizmente esperando con unha copita de soberano. Esas son as mulleres que a nós tanto nos incomodan e tanto nos molestan. Pois a min, particularmente, solamente teño agradecemento. Solo teño agradecemento cos movimentos feministas e desde esta concellalía e desde este concello sempre se lles vai apoiar. Si en algún momento berran ou din algo que nos parece injusto, temos a posibilidade de debatilo con elas e intentar chegar a algún tipo de acordo, pero non por eso cortarlles a cabeza. Aceptar esta moción sería ser cómplice do compadreo institucional que non fai avanzar. Si esas mulleres que no seu día casi arriscaron a súa vida, moitas delas morreron, houberan guardado minutos de silencio, vostede máis eu, hoxe non estábamos aquí. Aceptar esta moción sería unha traizón ás víctimas. Din que queren sumar. Nós non queremos restar. Sumar sería magnífico, sumar a todas as víctimas, pero xa non é posible. Por lo tanto, vamos a intentar restar o menos posible. Mentras a Concellería de Igualdade siga en mans do BNG, e teñamos responsabilidades políticas, sempre nos van a encontrar nas concentracións feministas apoiando, independentemente de que se convoque un minuto de silencio, de que os funcionarios e as élites políticas ás que pertencemos, vostedes, mas nós por moitos que se queran quitar do brete, nos poñamos diante do Concello e apoiemos. Eso se vai a seguir facendo, pero a movilización social é a que vai a modificar estas cousas. Polo tanto, nós votaremos en contra desta moción. Moitas grazas, señora Fouces. Sometemos... non sometemos. Señora Rey, ten a palabra. Las mujeres de Ciudadanos no tenemos complejos independientemente del nombre de nuestro partido. No nos sentimos menos mujeres por ello y tampoco nos asusta criticar al Partido Popular. Realmente lo hacemos y creo que se ha ido viendo en cada pleno. Pedíamos nada más que algo de unidad, un momento en el que pudiésemos salir todos. Desde luego, creo que todos, y no se nos puede negar, luchamos contra la violencia, todos y todas. Perdón. Nos sentimos... Es duro trabajar contra la violencia de género. Y desde luego nosotras lo hacemos desde la calle, participando en asociaciones, y vivimos con las víctimas y las acompañamos en momentos duros. Únicamente buscábamos eso, un minuto en el que todos y todas pudiésemos estar en la calle. De todas formas, seguiremos luchando y buscaremos y aprovecharemos este escenario para criticar la política del PP, pero también la política del bloque, y sobre todo intentaremos ayudar a que esto mejore. Muchas gracias, señora Rey. Señora Teso, ten a palabra. Sí, para pechar, señora alcalde. Bueno, estou abrallada ao descubrir que dan vostedes, os señores do BNG, pleno tras pleno, moitas clases lingüísticas, pero de interpretar ben o que len, nada de nada. Señora Fouces, eu estou para que me metan o dedo no ollo sempre, sempre, pero no sitio no que se debe meter, vale? Eu penso que cando é o Concello, porque a min convocoume por un correo electrónico o Concello de Pontevedra e o CIM, vale? Entón,
penso que sí que estaban vostedes aproveitando políticamente ese acto. De aí veo esta moción, vale? O dicionario da RAE define como feminismo doctrina social favorable a la mujer a quien concede capacidad y derechos reservados antes a los hombres. Segunda acepción, movimiento que exige para las mujeres iguales derechos que para los hombres. Nas sociedades máis avanzadas do noso tempo en xeral e os movementos feministas en particular son forzas vivas e moi activas que dificilmente van poder ser detidos por moitas estrategias que se inventen para contrarrestalas. O proceso é tan imparable que a maioría da opinión pública ten asumido que se trata dun dos principais motores actuais do cambio social. Os cambios logrados para alcanzar a igualdade formal e as accións positivas para avanzar na igualdade real foron instrumentos de utilidade para a igualdade da muller. Este é o camiño para que interpretemos ben a Declaración Universal de Dereitos Humanos, que empeza dicindo: todos os seres humanos nacen libres e iguais en dignidade e dereitos. Este é o camiño para facer cidadáns, é dicir, persoas libres, iguais, autosuficientes, as que a súa comunidade recoñece o dereito para exercer todas as súas capacidades e potencialidades, porque ser cidadán ou cidadá non é só ter dereitos civís, liberdades, nin só dereitos políticos, participación na rede pública, e tamén ter dereitos sociais, económicos, culturais, etc., etc., para poder sentir que todos e todas formamos parte dunha comunidade. Considérase que os movimentos feministas teñen a súa orixe na Declaración dos Dereitos Universais de Igualdade e de Liberdade promovidos na Revolución Francesa e na Ilustración, onde as mulleres tomaron conciencia da súa situación e comezaron a reivindicar a igualdade en todos os terreos, tanto en dereitos como en oportunidades, e non só para os homes. Por que poño todo isto por diante? É moi sinxelo. Esta moción non é unha moción en contra do feminismo, señora Castro e señora Fouces. É unha moción en contra da utilización política de algo tan duro como a violencia de xénero, algo contra os que todos e todas deberíamos loitar xuntos e non desunir usando a política segundo conveña. É totalmente contraproducente de moi mal gusto que se aproveite esta lacra social para facer política, aínda que xa sabemos que a vostede, señora Fouces, non lle disgusta facelo, ou eso é o que dixo vostede na comisión do pasado xoves, que calquera ocasión é boa para facer política. A nós non nos gusta que se faga esta utilización descarada da terrible lacra que representa a violencia de xénero. É por isto que presentamos esta solicitude de acordo, buscando abrir as concentracións a todos e todas as cidadáns e cidadás, que sexan o Concello e o seu CIM os que convoquen esas concentracións sin visos políticos, baixo a premisa de unir e non separar, e non por elo de caer na loita desta lacra. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Teso. Señora Fouces, ten a palabra. Bueno, cuestión solos. Cando vostedes foron ao CIN a preguntar de por que se convocaba, a través de decir, se lles explicou que fora un erro, que se lles explicou que foi un erro administrativo, se chamaba a participar como sempre, non se convocaba a través do CIN. Xa, vale, ben, pero vostede sabe perfectamente que aí houbo unha persona que o convocou e que cometeu o erro de facer unha convocatoria desde o CIN. De todas as maneiras, non creo que ese sexa o gran problema. Por outro lado, dous matices. Se non queren facer política, este non é o seu sitio. Penso. Aquí estamos para facer política. A mí non me dá asco aquí na rúa e desde que nos levantamos hasta que nos deitamos. A mí non me dá asco nin vergoña facer política. Estou aquí para facer política. O meu compromiso político é claro e non me avergoño de nada. Se vostedes teñen que agachar da cabeza debaixo da ala e aparecer como ciudadanos del común, alá vos. Eu son política e estou aquí facendo política e a moita honra. E ademais, hoxe xa non hai quen se diga que é machista abertamente, verdad? Froito de moito traballo das mulleres. Pero o machismo evolucionou e sabe travestirse. Está travestido no discurso que acaba de vostede decir e no texto desta moción. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular e Ciudadanos. 12, 3, 15, 16. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 8. Rexéitase por maioría.
Ben, pasamos ao punto número 13, proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra solicitando que se incremente a partida orzamentaria e o número de plazas das bolsas de comedor e se inste a Xunta de Galicia a que cumpra a súa obriga recollida no decreto que regula os comedores escolares. Señor Secretario, ten a palabra. A Comisión de Benestar Social ditaminou favorablemente por unanimidade a proposta de acordo con a emenda referida na redacción exposta pola Presidenta de acordo cunha petición da propia autora da iniciativa. Sería o primeiro punto que daría co texto incrementar o número de bolsas de comedor ofertadas polo Concello para cubrir tanto as necesidades das familias en lista de espera como as das novas incorporacións. Moitas grazas, señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. A nosa proposición baseada nunha necesidade a de poder alimentar dun xeito nutritivo principalmente en idades temperás. Moitas familias de Pontevedra están faltas de recursos económicos para acceder aos servicios básicos como é a alimentación. Daí a importancia da administración local como entidade pública de amparo e salvagarda das familias e da infancia active os seus propios recursos ou en colaboración coas demais administracións e servicios públicos e privados. Dende o Concello de Pontevedra, durante o presente curso financias entre 24 e 26 plazas, as que se lle suman outras 26 a través dun convenio coa FAMPA, para os comedores escolares. Resulta insuficiente para a lista de espera existente. En verán, ante o peche dos comedores escolares, púxose en marcha un programa de reparto de alimentos onde foron atendidos 218 menores de edad. Polo que propoñemos que se incremente o número de bolsas de comedor ofertadas desde o Concello tanto para os que están en lista de espera como para novas incorporacións. Os comedores escolares surdiron por unha banda como un instrumento para dar resposta a unha situación de desventaxe social e económica de moitas familias. A Xunta de Galicia regula no decreto 132 de 2013 os comedores escolares nos centros docentes públicos que non sean universitarios. Neste caso, a nosa proposta é que se insta a Xunta de Galicia a que cumpra coas súas obrigas a este respecto. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Algúnha outra intervención? Señor Fernández, ten a palabra. Sí, moi brevemente. Trátase dunha moción absolutamente consensuada, por lo tanto, non cabe moita máis discusión que votar e apoiala. Moitas grazas, señora Teso. Grazas, señor alcalde. Nós tamén imos votar a moción a favor porque, primeiro, creemos necesario incrementar esa partida orzamentaria do Concello porque, creemos que pagar o 10% de cada menú tampouco é tanto e, por suposto, debes ampliar as bolsas de comedor ofertadas da Consellería de Servizos Sociais e, segundo, contestarlle aos señores da Marea que, efectivamente, o decreto 132/2013 ao que se refire na presente moción é precisamente o que amplía a rede autonómica de comedores escolares e por eso votamos a favor, porque efectivamente xa se está facendo o que vostedes instan. Esta rede autonómica de comedores escolares en 2016 atenderá a 9.195 usuarios máis baixo a xestión da Consellería, 18.305 máis que no último curso do Goberno bipartito. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Teso. Ao interese xeral. Este tratado pon en perigo os servicios e compras públicas en todos os niveis de poder e compromete a habilidade dos representantes elexidos para administrar libremente as súas comunidades, así como a promocionar a industria, o emprego e as iniciativas locais. As cidades e os municipios europeos recoñecen a importancia do comercio de mercadorías e de servicios para o benestar da cidadanía. Con todo, a competitividade e o desenvolvemento económico non deberían ser os únicos criterios para determinar estes acordos comerciais. Os aspectos ecolóxicos e sociais teñen que ser considerados en calquera negociación comercial bilateral. Propoñemos declarar o Concello de Pontevedra como concello oposto ao Acordo Transatlántico de Comercio e Investimento, que se solicita ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas o seu apoio a todas as iniciativas dirixidas a manter o carácter público dos chamados servizos públicos socialmente útiles. E solicitar ao Ministerio de Economía e Competitividade a suspensión
destas negociacións e de outros acordos comerciais similares. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Alguna intervención? Señor Puentes, ten a palabra. Que tal? Moi bo día a todos e a todas. Bueno, nós a priori non estamos en contra de que poda existir un acordo comercial entre a Unión Europea e os Estados Unidos que neste caso favoreza o intercambio comercial e favoreza, polo tanto, tamén o futuro e as posibilidades de saída dos produtos que son fabricados ou que son producidos nesta terra. Non? Entendemos que o estar en contra ou estar a favor dependerá do como se produce ese acordo e como se produce ese tratado finalmente. Non? E algo que neste momento está en discusión e ademais unha discusión bastante incipiente no seno da Unión Europea. Os socialistas, tanto no Europarlamento como no Congreso dos Deputados, temos achegado cal é xa a nosa postura, mesmo no Congreso dos Deputados temos presentado unha emenda transaccional cando se debatiu este asunto xunto co grupo parlamentario da Esquerda Plural, na que se establecía unha serie de puntos que son baixo o noso punto de vista os que deben presidir ese acordo. Non? Polo tanto, que queremos ou que defendemos desde o Partido Socialista que debe implicar este acordo comercial con Estados Unidos? Bueno, pois en primeiro lugar, que a negociación que se estableza para a asinatura deste tratado se produza coa máxima transparencia e coa máxima participación posible de todos os grupos do Europarlamento e de todos os sectores afectados. Non? Por suposto, os modelos sociais e os modelos económicos de Europa e dos Estados Unidos son, eu creo que radicalmente diferentes, non? Tanto históricamente como incluso no momento actual. Por lo tanto, outro punto fundamental para nós é que dentro do acordo e dentro das negociacións que se poden establecer se preserven de forma incondicional os estándares europeos de protección social, de protección medioambiental, así como os dereitos laborais, os dereitos sindicais e os dereitos de asociación que son diferentes na Unión Europea e nos Estados Unidos. Por lo tanto, non renunciar ao modelo europeo e non só non renunciar, sino que blindalo e garantilo pese a asinatura dese tratado. Non? Por suposto que os posibles desencontros que se podan e conflitos que se podan producir entre investidores e estados no marco deste tratado que non sexan solventados mediante arbitraxe, como inicialmente se supoñía ou se establecía, sino que sexan os sistemas xudiciais dos estados quen resolvan eses conflitos que se podan producir. Por suposto que servicios públicos como a sanidade ou como a educación, que son fundamentais, imprescindibles para nós, queden excluídos do Tratado Internacional de Libre Comercio cos Estados Unidos, que se realice tamén un estudo de impacto positivo e negativo deste tratado, concretamente no noso país e concretamente tamén con respecto a Galicia, que a Unión Europea elabore unha regulación previa en materia de protección de datos e de privacidade que garantamos de tal xeito que o que nós entendemos por datos de carácter persoal e por privacidade deses datos quede garantido tamén e non a filosofía dos Estados Unidos ao respecto, que este tratado se inclúa na regulación dos mercados e servicios financeiros e que se garantice tamén, por suposto, a protección da diversidade cultural e do sector audiovisual europeo. Non? Con estes puntos asumidos e con estes puntos incorporados á negociación, para nós un tratado de libre comercio cos Estados Unidos non tería grandes inconvenientes e si tería moitas ventaxas. Si non se fai considerando estes puntos e, polo tanto, se fai simplemente como un espacio de libre especulación ou un espacio no que as doctrinas neoliberais campen ás súas anchas, evidentemente nos consideraríamos prexudicial e non o poderíamos apoiar. Polo tanto, como estas propostas están presentadas, como o proceso de negociación está nunha fase, insisto, incipiente e no que parece que queda longo camiño por diante, ademais, para poder poñerse de acordo, nos o que imos facer é absternos á espera de que, efectivamente, se concrete como vai ser ese tratado de libre comercio e a partir de aí si poder posicionarse a favor ou en contra e incluso poder influir na negociación para que eso seña nestes termos que eu apuntaba. Gracias. Moitas grazas. Señor Abal, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Creo que hai outras administracións e outros estamentos para debatir isto, non obstante, unha única raza, unha única bandeira, un solo planeta. Non se coñecen casos de emigración de países liberalizados a países socialistas. Os nosos xóvenes emigran todos a países liberalizados. Nada máis. Moitas grazas, señor César Abal. Non hai intervencións. Non hai máis intervencións, sometemos o punto a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións 10. Volvemos atrás. Vamos a rebobinar porque se non...
8, abstencións, 3, votos a favor, 13, apróbase por maioría da corporación. Paso número 15, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a creación dun sistema telemático para a inscripción nas escolas deportivas municipais. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditame informativo da Comisión. Abeigón, pois ten a palabra a señora Abeigón. Gracias, señor alcalde. Buenos días, señoras y señoras concejalas, concejales, compañeros de esta corporación, funcionarios del ayuntamiento, medios de comunicación y, como siempre digo, a todos los asistentes al pleno de hoy. Esta moción, como está pendiente de dictamen, dado que en la comisión en la Comisión de Cultura se propuso trasladarla al IMD, se pospone para la siguiente sesión. Pois moitas grazas, señor Abeigón. Queda posposta a moción. E pasamos ao punto número 16, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa ao apoio á compostaxe como método de tratamento dos residuos e a instalación dunha planta de tratamento de residuos orgánicos nun polígono industrial. O señor secretario ten a palabra, non ten ninguna palabra, e entón sometemos á corporación a importancia da moción e, polo tanto, a súa urxencia. Algún inconveniente por parte dos grupos? Non hai inconveniente. Hai un inconveniente por a señora Rey, díganos. Bueno, pois se non la entendemos, non sei se queremos que a explique alguén. Que explica ao señor Fernández. Explica ao señor Fernández se non votamos, pero se explica mellor. Sí, bueno, a urxencia é motivada porque na última xunta de goberno local, o martes pasado creo que foi, aprobouse un acordo cos comuneiros da Canicouba para proceder a usar 10 hectáreas de terreo e aproveitando que o pleno era que non nos deu tempo a metela por o cauce normal, entendemos que a urxencia está máis que justificada. Vale, por lo tanto, sométese á votación a cuestión da urxencia, votos en contra. Señora Rey, abstención, ninguna, votos a favor, apróbase por maioría dos concelleiros e concelleiras presentes. Por lo tanto, ten a palabra o señor Fernández de novo. Moitas gracias, señor alcalde. En todo caso, bueno, esta é unha nova corporación e, por tanto, se rixe por as novas cuestións, pero o tema das mocións urxentes neste concello dende fai moitos anos hai un acordo tácito, evidentemente, pero acordo entre todas as forzas políticas de que non se iban a poñer impedimentos a que as mocións que chegaran por urxencia. En todo caso, bueno, que quede constancia de que isto ven sendo así nos últimos anos e creo que fai que o funcionamento do pleno e da corporación sexa o que ten que ser e trate os temas que teña que tratar, incluso aqueles que surden no último momento. Con respecto á moción presentada, bueno, este é un asunto que con certos matices xa pasou polo pleno no anterior mandato, polo que hoxe nos poderíamos aquí dar por reproducido o que xa dixemos nunha moción similar que presentamos no mandato pasado. O que ocorre é que desde entón surdiron ou ocurriron algunhas cousas que embarullan un pouco todo este tema e que poñen ao goberno municipal actual nunha posición na que, sen dúbida, debería darnos algunhas explicacións, non? Ou dito de outro xeito, señor Lores, vostede está empeñado en construir unha planta de tratamento de lixo na Canicouba, mentras o seu compañero de partido, o señor Mosquera, agora máximo responsable do medio ambiente provincial, opta por un sistema diferente, non? Alonxado das necesidades dese tipo de construcións, non? Que se me permite, señor Mosquera, é dicir que se acerca máis a súa postura actual a nosa concepción da reciclaxe e da compostaxe que esta ocurrencia que sigue mantendo o goberno municipal. Por lo tanto, o primeiro cometido desta moción é intentar aclarar cal é a postura do BNG neste tema, porque andan ustedes algo despistados e nos despistan a todos, non? Entón, vamos a ver se somos capaces de aclararnos no día de hoxe, non? Vostede, señor Lores, asinou un protocolo alá por maio, creo que foi de ano 2014, non? Co seu compañeiro de sobrecostes, o señor Louzán, non? Polo que se comprometía a instalar en Pontevedra unha planta de tratamento de lixo que ia coller os residuos de
a lo menos 20 concellos da provincia. Vostedes, a pesar da oposición veciñal, decidiu seguir adiante. O que pasa é que fixeron tal chapuza, entre vostede e o señor Mosquera, que tiveron que artellar unha especie de parche no procedimento para sacar adiante a aceptación dos terrenos da Canicouba. Fixérono con un informe moi crítico por parte do secretario xeral e da propia intervención. Un informe que, se analiza con frialdade e con objetividade, o que ven a decir é que o procedimento, se me permite a expresión, é unha auténtica atrapallada que non soporta un análisis mínimamente rigoroso. Pero vostede seguiron con esa teima de destruir como mínimo 10 hectáreas de monte para facer unha planta receptora de lixo. E pretenden envolver esta ocurrencia falando dun parque forestal, pero o lixo, señor Lores, ten mal envoltorio. Ten mal envoltorio. E o certo é que este asunto que ia para a estrela do mandato vai pasando por diversas fases. Primeiro, como digo, ia ser o eixo do seu novo proxecto, bueno, iso de novo en dicir, tómese con ironía, vostede e o anterior presidente da Diputación firman un protocolo, se reuniron con canto amigo encontraron por ali, canto asociación se lles ocurriu, montaron unha boa parafernalia, e non de dicir que desde o punto de vista mediático foi moi boa, magnífica, ata que, claro, algúns empezamos a ler o protocolo e avisamos de que o que se estaba contando non era certo. Había outras cousas detrás do protocolo ese que firmaron. Ali no protocolo non se falaba de residuos orgánicos. Falábase de residuos sólidos. De todos os residuos sólidos. E non se dixemos naquele momento que se queremos compostar, compostemos. Pero fagámoslo ben. Fagámoslo con un certo sentido, Porque a recuperación do lixo é un proceso industrial. E, por tanto, pódese facer nun terreno industrial, calificado como industrial. A partir de aí, a xente empezou a darse de conta de que a cousa non era como a pintara vostede, e comenzaron certas dificultades. Primeiro foron os veciños de Campañó, despois foron os veciños de Verducido, os veciños de Marcón, a Mancomunidade de Montes, todos rexeitaron a instalación. Moi boa non debía ser, pero non rexeitaron a compostaxe. Rexeitaron o seu proxecto, señor Lores. Todos. Ata que deron vostedes coa Comunidade de Montes da Canicouba. Fora de prazo, sen ningunha garantía administrativa, todo moi embarullado, Pero nese momento xa vostedes non podían explicar por que se necesitaban 10 hectáreas de monte ampliables a 30 para recuperar residuos orgánicos. Xa non podían explicalo. Tampouco podían explicar por que o seu proxecto se parece como unha gota de agua a outra ao que ten previsto a Xunta para o sur de Galicia e que prevé unha instalación de recepción de todo o lixo. Tampouco se pudo explicar por que se necesita unha planta receptora de entre 25 e 30.000 toneladas ano. E tampouco supo ou quiso explicar que pintaba a Xunta neste proxecto e a cambio de que se ia montar unha macroplanta na Canicouba. Unha macroplanta que foi moi aplaudida pola conselleira responsable do medio ambiente da Xunta de Galicia. Deso tampouco se explicou nada. Porque estas cousas, señor Lores, nunca son gratis. Recibir o lixo de 20 concellos parece que se fai, parece que non debe ser gratis, Entón, sería bo que se explicase por que se aceptou, E nunca se aceptou explicar por qué. E así, despois desta breve historia, chegamos ao punto onde pasaron vostedes da parafernalia á nocturnidade. E aprobaron vostedes a proposta da Canicouba, así un pouco de vergonza, xa sen grandes alaracas, non houbo grandes comunicados, nin postas en escena, eso que tanto lle gusta a vostede. E como está o asunto agora? Pois, desde o noso punto de vista está bastante embarullado, porque como o goberno que vostede dirixe, así, todo un pouco manga por ombro, houbo un cambio de goberno na Diputación, e o novo goberno as competencias en materia de medio ambiente recaíron
nun deputado do BNG. Ese novo goberno decidiu aparcar ou rexeitar, non o sei moi ben, o proxecto de xestión de residuos sólidos que se manexaba no anterior goberno da Diputación. Remodelou toda a política nesa materia e ven avanzando unhas liñas xerais do novo proxecto, das que nos vamos enterando así por contagotas na prensa, pero que, para que conste, como xa lle dixen, señor Mosquera, a min a música dese novo proxecto non me disgusta. Veremos a letra, pero a música non me disgusta. Pero me parece, en todo caso, que ten bastante máis sentidiño que a barbaridade anterior, na que vostedes tamén colaboraron, pero ao César o que do César, e nunca mellor dito. A pregunta que se xúrdeme a min agora é: se cambiamos de proxecto e nos vamos a un proxecto moi diferente, se planificamos un sistema de compostaxe, chamémoslle que comunitario, para que rayos queremos destruir 10 hectáreas de monte? A min non me encaixa. E, dende logo, no que se nos conta da Deputación, tampouco encaixa. Para que queremos esas 10 hectáreas, señor Lores? Porque vostede sabe que a xente se volve moi mal pensada. Se as cousas non se explican, a xente se volve moi mal pensada e enseguida empeza a dar a cabeciña. Entón é conveniente explicar as cousas, non? Como se financiaría esa suposta planta de compost? Porque, insisto, co plantexamento que se está facendo dentro da Diputación, dificilmente tería encaixe, salvo que queiran facer unha cacicada. Canto costaría esa planta de compost? De onde se irían os cartos? Porque despois de pagar a Sogama no ano 2016 imos a quedar como un pouco xustos de remanentes. Xa veremos se non entramos en inestabilidade, co que a nosa capacidade de inversión vai a ver moi limitada. E no caso de que solventásemos todos esos problemas e chegásemos a montar, a executar esa obra, canto costaría ese mantemento? Porque se eu leo os informes elaborados polos técnicos son tan nebulosos que non din nada. É moi difícil establecer canto nos costaría eso, non só a execución, sino o futuro mantemento. E a nós gustaríanos, de verdad, ter explicacións claras sobre ese asunto. Supoño que os veciños de Pontevedra e as veciñas de Pontevedra tamén, porque, ao fin e ao cabo, esta megalomanía vamos a pagar todos e todas, non? E vostedes que falan tanto de transparencia, pois sería bo que se aplicasen. Nós traemos hoxe aquí unha proposta que dou por reproducida, por tanto non vou a ler, basada no sentido común. Unha proposta donde se recoñece a aposta pola compostaxe, a necesidade de seguir apostando pola compostaxe, pero unha aposta racional e sensata. Non vale encherse a boca de ecoloxismo no punto 3º ou 4º do orden do día e logo contribuir a destruir 10 hectáreas de monte neste punto do orden do día. En política as incoherencias se pagan, as incoherencias se pagan. Entón, só pedimos que vostedes sexan coherentes e nos digan que é o que van a facer, se é que van a facer algo. E, en todo caso, lle pedimos que apoien a proposta do Partido Socialista, que parece bastante máis sensata que esta ocurrencia que vostede está plantexando. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Señor Mosquera, ten a palabra. No, señor... claro, que era... Señora Rey. Estamos empezando. Señora Rey, ten a palabra. Gracias. Efectivamente, soy nueva en la corporación y no participé de ningún acuerdo tácito. De todas formas, teniendo usted una dedicación exclusiva, no entiendo que no tenga tiempo de entregar las mociones en plazo. Lo puedo entender por la presión vecinal de una de las parroquias en las que aún tienen un número significativo de votos, pero eso para nosotros no es urgente. Nosotros no tenemos demasiada información sobre la planta que se quiere crear y evidentemente todavía menos sobre el impacto medioambiental que tendría. Pero efectivamente hay una preocupación por parte de los vecinos y como entendemos que esta es una moción seria, le daremos un sí condicional a que nos propongan ese terreno industrial donde se podría ubicar. Moitas grazas, señora Rey. ¿Algunha outra intervención? Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Muy buenos días a todos.
Bueno, todo el mundo conoce cuál es la postura del Partido Popular con respecto a la planta de compostaje en Pontevedra. Saben que desde el principio dijimos que no apoyaríamos ninguna planta de compostaje. La ubicación de una planta de compostaje, si esa ubicación no contaba con apoyo vecinal, o dicho de otra manera, si tenía rechazo vecinal, no la apoyaríamos. Estuvimos esperando pacientemente cuáles eran los movimientos del Gobierno de Pontevedra, movimientos bastante opacos, oscurantistas, en silencio, y poco sabíamos, ¿no? Hasta que un día salió por sorpresa una ubicación en Acanicova. Y nosotros, después de escuchar a los vecinos, de visitar el lugar, concluimos que no había el apoyo vecinal necesario para que una instalación de ese tipo pudiera salir adelante con nuestro apoyo. Por lo tanto, ese fue nuestro posicionamiento. Por el camino se quedaron pues el juego de las adivinanzas, aquellos que salía el señor Mosquera, que hoy afortunadamente nos tiene más abandonados, porque está más en la Diputación, pero salía diciendo un día, uy, oro parece, plata no es un monte, es bonito, hay un río cerca y tal. O sea, fue una broma, ¿no? Y esto lo que generó al final fue una intranquilidad, una cierta alarma en todas las 15 parroquias de Pontevedra, porque cualquier vecino estaba con el miedo de saber que a lo mejor delante de su casa le podían poner una planta de compostaje. Esta era la falta de transparencia con la que vino actuando el Ayuntamiento de Pontevedra, el Gobierno de Pontevedra. Y ustedes ya sabían dónde le iban a ubicar desde tiempo antes. Lo que pasa es que no lo decían y solo lo sabían ustedes y lo sabían los propietarios del terreno, que yo entiendo que estén de acuerdo con esa ubicación los propietarios, porque evidentemente esto les va a reportar un ingreso lucrativo para su comunidad de montes, y yo lo entiendo, lo respeto, pero nosotros pensamos en los vecinos de Ponte Sampaio, que desde el principio se manifestaron en contra de esta ubicación. Y que, por cierto, que yo sepa, señor alcalde, corríjame, a día de hoy sigue usted sin recibirlo, si mal no recuerdo, ¿no? Bien, ahora después del lío que montaron en el anterior mandato, vienen ya con el tema como si fuera un proceso público, ya con propuestas, cuando yo estoy convencido que eso ya lo tenían pactado de antemano, y ahora el señor Mosquera, que campa a sus anchas por la Diputación, ya con mando en plaza, está promoviendo el tema de los métodos composteiros. No sé si es la solución al problema de desempleo que hay en Pontevedra, pero si la solución es que esparzamos la basura por todo el municipio y que cada uno trate su basura, yo no le veo mucho futuro a eso. Pero en todo caso, lo que sí estamos viendo es que es verdad, como dice la moción del Partido Socialista, que es necesario poner una serie de condiciones en nuestro ayuntamiento para ubicar una planta de este tipo. Y en ese sentido coincidimos con la propuesta, con el contenido de esta moción, y la vamos a apoyar. Todos sabemos qué se escondía detrás de esta maniobra, ¿no?, del Gobierno. Estaba claro que detrás de esto subyacía la insumisión al canon de Sogama, que ustedes tenían un problema con una empresa a la que no pagaban, a pesar de tener el dinero, porque los vecinos de Pontevedra sí que pagaron ese dinero. Lo que pasa es que ustedes lo gastaron en otras cosas, lo gastaron, porque de hecho han tenido que buscar dinero para pagar ahora Sogama, cuando no entiendo por qué, porque ese dinero estaba ahí, los vecinos habían pagado. Y por eso hicimos el otro día una modificación de crédito, quitando otras partidas para poder pagar esta deuda con Sogama. Y esto es lo que subyacía, que ustedes tenían un conflicto personal de partido con Sogama, no querían pagarle, no querían depender y trataron de buscar una alternativa para desviar la atención y que no se hablara de Sogama y que pareciera que ustedes, 15 años después de andar diciendo que criticaban a Sogama, claro, se quedaban sin discurso, porque yo se lo dije aquí, señor alcalde, en uno de los plenos, y usted lleva 16 años criticando a Sogama y yo estoy esperando todavía que me haga su propuesta. Y a raíz de aquello fue cuando vinieron ustedes con la propuesta de la planta de compostaje. La apoyamos desde el principio, pero con una condición. Creo que fui bastante claro, señor alcalde. Una condición, que no generara rechazo vecinal. Y generó rechazo vecinal, por lo tanto no se cumplió la condición, por lo tanto, en consecuencia, no tienen el apoyo del Partido Popular. Y así se lo dijimos. Por lo tanto, en consecuencia, vamos a apoyar esta propuesta. Yo lo que sí le pediría es al portavoz del Partido Socialista, si se aceptara incluir un punto más o un matiz, salvaguardando la tranquilidad de los vecinos y añadiendo que la ubicación que se elija en todo caso no puede tener rechazo vecinal, y en todo caso, aunque no la admita, la vamos a apoyar igual, pero creo que quedaría más acorde con la demanda de los vecinos, particularmente de Ponte Sampaio, que van a ser los afectados. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Moreira. Señor Mosquera, tiene la palabra. Gracias, señor alcalde. Estou equivocado ou o señor Moreira vai ir dentro de ano e medio para a Diputación? Entón xa nos veremos ali, parece que nos vota de menos, pois bueno, aí verémonos pois ali e aquí, vai quedar usted suficientemente saturado.
Ben, con respecto ao contido, non? O sea, por repetir falsedades unha vez sí e outra tamén, non por eso van a chegar a ser verdade, verdad? Foi unha bandeira, tanto do PSOE como do PP, na campaña electoral, o intentar tumbar as posibilidades de que Pontevedra tuvera unha planta. Non parece que con grandes resultados, pero siguen RQR. E siguen RQR terxiversando a realidade. Mire, houve un concurso público agora e pudo presentarse quen quixo igual que antes, verdad? E nós non buscamos os terreos, como ustedes saben, senón que foi a Comunidade de Montes a que os propuxo, como antes intentou a Comunidade de Montes, propoñeron en Campañó, en outros lados, e outros privados tamén o fixeron. E tamén temos que escoitar que unha planta para 25-30 mil toneladas ano, claro, se un non sabe de que está falando, pois igual asusta a calquera, pero que resulta que Pontevedra produce 33-34 mil toneladas ao ano. Sí. De todo, de 39, fíxense ustedes. Vale. Entonces, 25, 30, evidentemente. Ben, a historia está aí, eu non creo que vale a pena pasarse o tempo e demais. Pero antes de que a Diputación poña en riba da mesa por escrito, con documentos, cal é o seu plan. Antes de que neste Concello se defina que é o que se quere facer ou se den as explicacións nunha comisión ou onde sexa cousa para como ofrezo, o que se demostra é unha actitude absolutamente de principio en contra, intentando. Se nos poden encher a boca dicindo que estamos a favor da compostaxe, por certo, non estábamos hai uns meses, pero o asunto é tamén temos que escoitar que se desbotou, este goberno desbotou o anterior plan, non, desbotou no anterior goberno a Diputación, seamos precisos, desbotou no anterior goberno, non foi este, e demais. Entonces, todos sabemos como naceu, quer dizer que evidentemente había un plan provincial que despois quedou, desbotado porque tiña unhas bases bastante pouco sólidas, e non por eso nos opuxemos, porque creemos que todo o que se poida avanzar, aínda que haxa certas dúbidas, era positivo. Ben, pero chegamos ao momento actual. Mellor dito, non chegamos ao momento actual, chegamos a xuño e a xullo, verdad? E en xuño, recollendo a normativa europea e a estatal, e as últimas aportacións en custes e en funcionamento dos sistemas de tratamento de residuos, o Magrama, que eu sepa, en estes momentos gobernado polo PP, saca un documento, por certo, bastante neutro no sentido que o que recolle non se nota, así, por lo menos en primeira lectura, ningún tipo de sesgo, digamos, máis ou menos, digamos, que identifique partidariamente, ou seja, que se estuvera outro goberno sería parecido, pero que non sacou foi o Magrama do PP, que le chaman o PEMAR, no que fixa por onde deben ir os novos modelos de tratamento de residuos, recollendo a normativa, xa digo, europeas, instruccións aclaradas, etc. Ben, entonces, despexado o camiño, digamos, o camiño que se empezara hai 4 anos, claro, 4 anos as cousas cambian bastante, do Plan Provincial de Residuos, e vistas as novas, o que se está propoñendo no PEMAR, pois adaptámonos a eso e seguimos xestionando. Entón, que é o que recomenda, o que vai ser norma, xa vai ser no 2016, pero obrigatorio, incluso con sancións no 2020? Pois varias cousas. A primeira, recomendar encarecidamente que o mellor residuo é o que non se produce, como sempre. Ben,
Aquí en Galicia temos uns cuantos exemplos, que, por certo, estamos traballando agora sacando a florar, de almacéns de fruta ou de supermercados que lle dan os residuos, igual habrá que regularizalo, a xente que ten porcos ou ten vacas ou ten galiñas, co cual, fantástico. Ora, unha vez que o residuo ten que entrar no circuito, pois procurar o tratamento o máis cerca posible para evitar os custes e a contaminación dos desprazamentos. Co cal, nos está dicindo que intente facer in situ o máis cerca posible o tratamento e non meter os residuos no circuito, digamos, de contentor, transporte, planta, fagas. E dai ven precisamente o intentar resolver os orgánicos vía composteiros individuais cando sexa posible e vía composteiros comunitarios, que é unha fórmula que non é viável en concentracións urbanas densas. Ben, por iso a Diputación está apostando, o Concello de Pontevedra tamén, pronto tendrán noticias, en empezar en plan experimental con composteiros comunitarios, pero en ámbitos nos que realmente cumpla cas condicións técnicas que para funcionar ben. Co cual, intentaríamos sacar do medio, pois, non meter no circuito dos residuos, pois, un 20, un 30 ou se cadra un 40% dos orgánicos que produce Pontevedra. Pero quedan outros. Quedan outros que non se van poder tratar así. E hai outro segundo aspecto sumamente importante, que é que nese PEMAR tamén di que se vai prohibir que se vayan a vertedeiro ou a incinerar residuos orgánicos que non estén estabilizados, que non estén tratados. Correcto. Por lo tanto, incluso no caso de residuos orgánicos mal separados, que orixen, vai haber que facer algo antes de mandalos a SOAM. Vai haber que facer algo. Ben, esa é a situación, aparte do xa conocido, que o 50% e para iso hai que meterse os orgánicos, hai que tratalo, pero iso xa o supón. Entón, cal é o horizonte nestes momentos na provincia de Pontevedra? É falado con bastantes alcaldes e alcaldesas de todo o signo político, en un estado algún xa bastante avanzado, en outros máis incipiente, o horizonte é que non vai haber só a planta da Canicouda. Vai haber na provincia, pois como 7, 8 ou 9. É de todo signo político. Por qué? Porque resulta que, primeiro, en obriga legal, segundo, é moito máis ecolóxico o sistema, así que acabo de pergueñar, e terceiro, é máis barato. Correcto. Entonces, esa é a situación na que nos topamos, que é unha obriga legal. Bueno, se cadra ahora, evidentemente eu agardo que ustedes teñan, cando menos aspiración, que no 2020 ter a posibilidade de gobernar este Concello. E resulta que igual empezan a caer sancións económicas porque non se fixemos. Este máis outros. Depois botaránnos a culpa a nós. Sexan un pouquiño responsables. E, polo tanto, a cuestión dos... afrontémola como a temos que afrontar. E non intentando axitar asuntos que pouco ou nada teñen de trascendentes e nos levan a desviarnos do fundamental. Ben, aquí houbo xa algún intento de desvío, como aquel do señor Moreira que levara o crematorio ao polígono industrial, costou a alcaldía ao seu compañeiro. O chiste. Costou a alcaldía. Bueno, pois non o sei, claro, non o sei.
E tamén houbo o PSOE que mandou para, non, que falou do polígono de Barro Meis e saltou. Vamos, andar salpicando estas cousas cando está circunscrito co acordo unánime da parroquia que cede os terreos, verdad? É que corresponde perfectamente con todos os parámetros máis avanzados medioambientalmente que en estes momentos é que é normativa. Por certo, hasta onde preguntei, pode ser algunha rara, hasta onde preguntei, e se mirou, ninguna das plantas de compostaxe, non digamos xa os componentes, ninguna das plantas de compostaxe que existen no entorno, vamos a deixalo no Estado, mas incluso en Italia, están en un polígono industrial. Ninguna. Ninguna. Entón, agora, de repente, queremos sabotealo pola vía de ir buscar, pretender imposibles, verdad? Imposibles. E enganchamos co dos terreos. Mire, nós o que pretendemos, e así o recomenda tamén o PEMAR, léano, por favor, léano, porque vai ser, está en período de consultas, e iso non se vai a variar, obviamente, porque é algo, é intentar pechar o circuito, intentar buscar. Entón, se usted ten unha planta que se produce compost, e se é de clase A, B, pois vai para a agricultura. Pero se é de clase C, ou é aproveitável para xenerar montes, aínda que non sea de clase C, o normal é estar ao lado do monte para poder facelo, para non meter custes outra vez, desplazamentos de levar o compost. Por eso se asocia co monte. Por eso se asocia. Que eso, aparte está, léano, por favor, documento que recolle todo o demais. Entonces, que nós, máis ou menos, porque esa, digamos que é un refrito de todas as directrices, non? Pero outras xa as conocíamos, máis ou menos, pois, é o que queríamos recoller demais. Insisto, se ustedes queren facer aquí, de punta de lanza, para que a provincia de Pontevedra, concellos de todo signo político, basicamente do PSOE e do PP, porque son os que teñen máis na provincia, ademais, se empecen xa a ter problemas antes de empezar, están decididos a empezar por esta liña, pois, bueno, alá ustedes. Ahora, se digo, non estou aquí autorizado a decir exactamente onde, pero asegúrolle que estamos falando, pero falado xa en concreto, de unhas 7 ou 8 plantas na provincia. Por lo tanto, non vai ser toda a provincia para aquí, ni nada que se lle pareza, precisamente pola cuestión de distancias e pola cuestión de evitar portes. O máis cerca posible, que é outra recomendación do PEMAR tamén, o máis cerca posible. Bueno, con respecto aos custes, que tamén se axita. Mire, se os cidadáns de Pontevedra, os cidadáns de Pollo, os cidadáns de Marín, os cidadáns da Estrada, de Caldas, de Vilagarcía, o que sexa, en calquera dos concellos, logran con este diseño, cifras en man e contas feitas, logran, digamos, unha separación orixe casi perfecta, podemos estar falando da mitade. Mais ou menos pode chegar a baixar o custe o 50%. No caso óptimo. Evidentemente é difícil de conseguir. Hai exemplos de concellos en que están cobrándose cada 60 euros e non lle dá déficit. Pouquiños por ahora. Pouquiños. Cando co sistema que temos actualmente, de 60 euros, máis ou menos está cobrando a terceira parte. Os concellos cobran 60 euros, están cobrando a terceira parte do que costa realmente. Máis ou menos. Pódese reducir perfectamente, digo, no caso de Pontevedra e no caso de outros concellos pódese reducir perfectamente. Bueno, creo que o obxectivo de lograr un tratamento máis ecolóxico, máis barato, seguindo as recomendacións, creo que é un obxectivo que vale a pena, independentemente destas cousiñas non así, de darlle voltas e voltas a ver se picamos algo. Mire, eu pediría que retirara a moción. Comprometémonos a explicar todo, que iremos, por certo, o da Canicouba, o concurso no que só se presentou a Canicouba, non está resolto, de que está resolto, non está tampouco, pero, bueno, é igual, imprecisións a mansalva, pediríalle que retiraran, e comprometémonos a explicar todo
o que queiran, e pediríamoslle, se non a súa, ou si, a súa colaboración con este objetivo. A súa colaboración, eu agardo que teñan cando menos aspiración, como siguen así non vai pasar, pero agardo que teñan cando menos aspiración de algún de ustedes gobernar no 2019, ou no 23, cando sexa, e, polo menos, ir da man a conseguir un sistema que nos millore a todos ambientalmente e económicamente. Vamos, teñen todo o ofrecimento para facelo. Todo. Como no mandato pasado na Diputación, e teño que dicilo así, o presidente da Diputación, creo que era do seu partido, non sei se sigue sendo, creo que tamén, é o presidente provincial, fixo un ofrecimento de poder chegar, de sacalo para diante. Sabendo que as bases non eran as máis sólidas, por unha serie de cuestións que fixo copiar o sistema de Córdoba, sei un pouco longo, nós non nos opuxemos e si colaboramos. Si colaboramos. Creo que foi un exercicio de responsabilidade que estou moi orgulloso. Moi orgulloso. E os paus que tuven que escoitar aquí neste pleno en outros lados, porque si aliados con Louzán, o sea, non estamos aliados nin con Louzán nin con Popó. Estamos aliados con algún camiño que polo menos vaya na dirección de mellorar a situación desastrosa que temos neste momento nos residuos. Eu faría un chamamento, retiren a moción, ou senón, un chamamento a que cambiaran este tipo de actitudes e teñen a porta aberta, francamente, e máis, e creo na súa boa intención e agardo ter a colaboración, nada máis. Señor Mosquera, señor Fernández, ten a palabra. Bueno, neste asunto creo que as posicións de todos están tan claras que igual non hai que darlle moitas máis voltas, pero sí que hai que decir unhas cuantas cousas. Fala vostede de falsedades, pero, home, señor Mosquera, vostede algunhas tamén di. Algunhas tamén di, e tamén embarulla bastante, porque ao final do seu discurso só hai ruido e barullo. Moitas aclaracións non parece haber. En todo caso, dá a sensación de que en Galicia hai 300 parvos que gobernan 300 concellos que non se deron conta do magnífico que é unha historia e que só se deu conta o señor Lores e o señor Mosquera. E non é así. Mire, a primeira falsedade é colocar aquel que non coincida con vostede en contra da compostaxe. Esa é a primeira falsedade. Nós, os socialistas, sempre dixemos que estábamos a favor da compostaxe. Vai na moción. Pero se dixo por activa por pasiva. Por lo tanto, non é certo que todo aquel que non coincida con vostedes este no eixo do mal. Nós queremos a compostaxe. Non diría que máis, pero tanto como vostedes. Tanto como vostedes. Por lo tanto, déixense de repetir esa falacia de que nós estamos en contra da compostaxe e da reciclaxe. Mezcla vostede as cousas. Evidentemente, neso é vostede un maestro, non é un maestro da mistura. E nos di que, claro, Pontevedra produce entre 25 e 30.000 toneladas ano de residuos. De residuos sólidos. De todo. Que me está dicindo? Que vai ir todo para a planta da Canicuba? Que esa era a pretensión que tiña o Concello? Porque, claro, se non sei por que o di. Non sei por que o di. Porque se supón que para a Canicuba van a ir eses 9.000, 10.000, 12.000 toneladas ano de residuo orgánico. Entón, vostede está metendo todo na batidora para mezclalo, pero claro, a veces di cousas e lle escapan, porque cando un fala moito tende a decir cousas a mellor inconvenientes e falan cousas que son, pois, inconvenientes. E claro, coincide con ese protocolo que vostedes firmaron en base a un proxecto que vostedes apoyaron, que ahora renegan del. Ahora renegan, pero vostede na Diputación apoiou un proxecto que logo o presidente da Diputación anterior rexeitou, pero que vostede apoiou. E o señor Lores firmou un protocolo basado nese proxecto. E nese protocolo falaba de residuos sólidos. Non falaba de residuos orgánicos, falaba de residuos sólidos. E firmaron vostedes, firmou aquel señor que está ali sentado. E firmou que iba a vir para Pontevedra o lixo todo de 20 concellos. Firmou aquel señor que está ali sentado.
E entón empezaron a haber problemas, porque eso de que todos queremos todo, sí, pero mire, cando lle puxeron en riba da mesa algunhas comunidades de montes, lle dixeron que non. Por algo sería. Non fomos os malvados socialistas os que fomos por aí dicindo que non, Foron as comunidades de montes. A propia mancomunidade de montes, que non é sospeitosa, creo eu, lles mandou un bo recado. Por lo tanto, cando falamos de protexer o medio ambiente, claro, é que, a ver, vostedes están por protexer o medio ambiente ou non? Están ou non? Como se protexe o medio ambiente destruindo 10 hectáreas de monte ou de suelo forestal? Que é eso de protexer o medio ambiente montando unha industria nun monte? A mí non me cuadra moi ben, Sobre todo porque, mire, neste país, todos nos demos unha ordenación que di que as actividades industriales teñen que estar en suelo calificado como industrial, porque para eso nos dimos esa ordenación. Di vostede, é que non hai ningunha no mundo. Bueno, pois, a mellor temos que ser os primeiros. A mellor tamén nos dan un premio por eso. A mellor nos dan un premio tamén por eso. Por un modelo distinto tamén, de igual, oiga, señor Robles, como idea pode ser interesante, Entón, non me veña con esas historias de que parece que só vostedes son capaces de ver o futuro e, ademais, nos fan asumir, como xa dixen en algún pleno, exercicios de fe, de creer no que vostedes din. Pero no fondo da cuestión é que vostede a mí non me dixo nada. Non me dixo canto vai a costar, non me dixo como se vai a pagar, non me dixo como se vai a financiar, non me dixo como vai a repercutir eso no recibo dos veciños, non me dixo nada. Non me dixo cantos concellos van a verter ali, non me dixo cantas toneladas se van a verter ali, é que non me dixo nada. Me fala vostede de que é un proxecto magnífico, pero se non hai proxecto. Non hai proxecto. Vide usted que... Home, os exemplos que temos cerca de aquí, de plantas de compost, cerca de aquí, aí no Barbanza e tal, son desastrosos, Son desastrosos. Vaya usted e mireo. Pero non vaya a planta. Vaya 1 kilómetro fora da planta a mirar o que hai. Mire o río. Ese é o que hai ali. E eu non digo que eso teña que ser así, porque evidentemente hai cosas que se fixeron mal e que se poden facer moito mellor. Pero, insisto, non entendo por que hai que destruir o monte, por que un partido político, unha forza política tan vinculada á defensa do noso medio ambiente, de repente cambia, neste caso, e decide destruir monte para construir algo que se pode construir noutro asentamento, en este caso en solo industrial. Di vostede xa recoñece que o compost vai a ser de mala calidad. Di usted, se é A ou B vale para tareas agrícolas, pero non se preocupen, que se é C, botámoslo no monte. Non, señor Mosquera, non. O compost non rexenera o monte, porque o compost non é suelo. Faltalle en componentes para ser suelo. Por lo tanto, se usted bota no monte, vaise. Eso é, eu son de letras, pero eso calquera persona de ciencias lle explica moi ben. O compost non é suelo. Por lo tanto, se usted lle bota no monte, non regenera. Calquera lle pode decir, pero aínda así, que pasa? Que vamos a regenerar o monte con compost de clase C. O que non vale, o tiramos no monte. Magnífico xeito de defender o medio ambiente. Magnífico xeito de defender o medio ambiente. Mire, vostedes teñen que aclararse. Vostede iniciou agora unha andadura na Diputación Provincial e iniciou con un plantexamento que, insisto, a min non me disgusta. A min non me disgusta o que ollo. Non me disgusta. Pero que non coincide, evidentemente, co plantexamento que vostede está facendo aquí no Concello de Pontevedra. A min me parece que son, non digo que estén enfrentados un co outro, pero casi. Por tanto, sería necesario que vostedes aclarasen a súa postura. Porque creo que sería bo para os veciños e veciñas de Pontevedra. En todo caso, nós vamos a seguir mantendo a nosa proposta. Creemos que é unha proposta moito máis sensata, que é unha proposta moito máis equilibrada. Por certo, asumimos o plantexamento que fai o portavoz do Partido Popular de incluir na nosa moción esa matización, que evidentemente ali onde se instale non pode haber non pode xerar crispación, pero evidentemente se vai instalar nun polígono industrial supoño que non generará ningún tipo de crispación. Non. Entón,
A vostede pode darlle moita risa, pero, bueno, pues a min non me fai moita gracia, non? Este tema, non? Entón, creo que sería bo que eso, que vostedes, que, insisto, iniciaron este procedimento dándolle pois a idea de que este iba a ser o elemento estrella, parece que cada vez vai perdendo máis forza e que cada vez van vostedes intentando axustalo a unha situación, pero, bueno, que lle vai a reventar, porque non van a poder facelo. Non van a poder facelo. Ni siquiera desde o punto de vista económico. Entendes? Entón, bueno, sería moito máis lóxico que asumiran vostedes que non son infalibles, aunque o crean, non son infalibles, e que é posible chegar a acordos cos demais forzas políticas, cos veciños e cos movementos veciñais e coa Mancomunidade de Montes, e buscar un lugar máis axeitado. Eu sei que, aínda que me esforce, non vou a ser capaz de convencelos, que isto é como predicar no desierto, como Simón, que creo que era Simón que predicaba no desierto. Pero, bueno, é a miña obriga, porque así é o compromiso dos socialistas neste tema. Pido, unha vez máis, o voto para a nosa moción e, sobre todo, pido sensatez a hora de tomar decisións polo goberno municipal. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Señor Mosquera, aquí ya le conocemos, ¿entiende? Aquí ya le conocemos. No nos venga usted con que fue un proceso público. Ahora no terminó el proceso. Estamos tramitándolo con transparencia y tal. Ustedes tenían elegido el sitio desde el principio y luego hicieron el paripé del proceso público. Igual que en otros casos, primero hicieron una obra y luego licitaron la obra para vestirlo bonito. Pero la obra ya estaba hecha y se acuerda usted perfectamente de a qué me refiero. ¿A que sí? Por lo tanto, nosotros no se equivoque o no haga que se equivoca usted, porque sabe perfectamente que no estamos en contra, y la moción que presenta el Partido Socialista, y por eso la apoyamos, así lo refleja, no estamos en contra del compostaje, no estamos en contra de que haya una planta en Pontevedra. Ahora, me gustaría saber que usted nos dijera, que nos garantizara, y lo dijera aquí, que quedará en el acta, si en esa planta solo se van a tratar residuos de Pontevedra, no de otros incendios. Punto número 1. Segundo lugar, el problema es la ubicación. Nosotros le hemos afeado dos cosas. En primer lugar, la forma en la que eligió la ubicación, totalmente disparatada, parecía usted un niño pequeño jugando a las adivinanzas. Y en segundo lugar, que se ubicara en Canicova cuando los vecinos afectados de Ponte Sampaio, que son más que los de Canicova, como usted bien sabe, no están de acuerdo con esa ubicación. Evidentemente los propietarios están encantados porque supongo que como van a percibir una renta, cualquier comunidad de Montes estará encantada. Solo nos falta saber si los trabajadores ya están seleccionados. Es lo único que nos falta por saber, porque tiene usted tanta insistencia en que se haga ahí, por lo civil o por lo criminal, que no entiendo esa cerrazón a que usted no quiera aceptar que hay que hacer las cosas en un sitio donde no molesten a los vecinos. Y creo que el crematorio en La Rigosa le debería servir de ejemplo, porque La Rigosa es suelo industrial. Y el trabajo que hicimos nosotros tiene que haberlo hecho usted. Usted fue el responsable del ramo en ese momento en el gobierno. Porque lo que hay que hacer es buscar soluciones a los vecinos. Y ustedes ahora están empecinados con hacer la planta de compostaje en Canicova, porque sí. Y para eso hace lo que haga falta. Se trae una persona aquí a Pontevedra a dar una charla, una persona totalmente objetiva, imparcial, solo le han pagado el billete de avión, el hotel, el transporte, para que obviamente este señor no iba a hablar en contra, sí, tenemos las facturas, no iba a hablar en contra de ubicar una planta de compostaje en Pontevedra y en Canicova. Solo faltaba, ¿no? Solo faltaba, señor Mosquera. Pero su forma de trabajar ya nos la conocemos en Pontevedra, muchos, cada vez más. Entonces, salga de esa cerrazón, quítese las orejeras esas que parece que le dan en su partido y acepte que la ubicación de la planta tiene que ser compartida con el mayor consenso vecinal posible. No la puede poner usted por decreto, por muy diputado provincial que sea usted ahora mismo. Entonces, espero consenso por su parte y que le quede claro y no ande por ahí torticeramente, como hace siempre, torciendo las palabras de la oposición, diciendo que hicimos una cosa cuando no estamos en contra del compostaje. Pero somos sensibles a los vecinos y los vecinos no quieren esa planta ahí. Por lo tanto, busque usted un sitio, anda, que no tendrá Pontevedra en 120 kilómetros cuadrados. Si usted la quiere poner en Pontevedra, una ubicación. Y si no, búsquela en otro sitio. Pero no tiene por qué ser en Pontevedra forzosamente. Por lo tanto, vamos a apoyar esta moción. Le aceptamos al portavoz, le agradecemos al portavoz que incluya esa matización, porque creo que es importante la moción. Y lo único que le pedimos es que se suba usted a esto, que esto no es una moción contra el compostaje, sino todo lo contrario. Nada más y muchas gracias. Moitas gracias, señor Moreira, quedoume moi claro o tema. Señor
Mosqueira ten a palabra. Moi brevemente, aquí hai unha atitude de prexuicio. Por certo, non se fai ninguna proposta, o sea, hai unha proposta que fixeron unha parroquia por unanimidade e non se fai ninguna outra, que se busque outra. Bueno, correcto, pero non se fai. Bueno, eso se non é sabotear, chámese como se queira. Non vale esa, búsquese outra. Vale. Con respecto que só a Pontevedra, non sei se antes quedou suficientemente claro, pero creo que cos criterios que se deron é obvio, pode ser o Pontevedra e como moito, pois igual Soutomaior ou Ponte Caldelas, como moito, punto. Bueno, non, probablemente non, pero vamos, que dicir que, pero desde logo, mira, a ver, é obvio que esta moción ten unha intención moi fea, moi fastidiada, é que, imagínome que vai ter unha consecuencia, unha moción, o único que pretende é o que está por escrito e acordado na Diputación, sabotear os soedes de Pontevedra. Correcto. E non sei se é como resultado de que había aspiracións de que algún tipo de acordo, algún tipo de influencia iba a ter o PSOE de Pontevedra dentro do grupo provincial, que ao final non tuvo, e isto é intentar sabotear o que está firmado, ratificado, escrito no pacto de goberno da Diputación. Alá cada un ca súa responsabilidade, e me imagino que o PP agora se estará frotando as mans porque o PSOE de Pontevedra intenta reventar o acordo asinado públicamente, ademais, entre o PSOE e o BNG na Diputación. Creo que moito máis que dicir non hai. Comparto totalmente as palabras do señor Mosquera. Como non pode ser doutro xeito. Como non pode ser doutro xeito. Non, eu non teño ningunha dúbida de que vostede comparta as palabras de Mosquera. Non sei se Mosquera comparte as súas, pero que vostede comparta as de Mosquera, segurísimo. Segurísimo. Tanta cosa porque é o que pensa. Consecuencias. Señor Mosquera, o problema de vostede é un problema de bipolaridade política neste momento. Vostede está aquí e ali. E entón, ao final non está nin aquí nin ali. Non está en ningún lado. E entón, vostede non atopa o seu sitio todavía. Non é capaz de atopar o seu sitio. E entón, defende unha cousa e a veces a contraria. Non lle queda máis remedio. Eu teño unha ventaxe. E é que defendo os intereses dos que me votaron, que son os veciños de Pontevedra. Por lo tanto, as consecuencias son que nós teñamos unha postura. Por certo, que está vostede dicindo? Que a postura do Partido Socialista variou con respecto a que tiñamos cando presidia a Diputación Louzán? Non. Non variou. A postura do Partido Socialista de Pontevedra é a mesma agora que con Louzán. A súa non sei. A súa non sei, porque que eu saiba aquel plan de residuos de Louzán vostede non votou en contra. Que eu saiba, igual estou equivocado e non lín ben, pero vostede deixou no pasar. Como que tal, non? Entón, a postura do Partido Socialista de Pontevedra non variou, nin vai a variar, por moitos acordos que haxa na Diputación. E se iso supón unha discrepancia co Partido Socialista na Diputación, pois será. Pero a min me votaron para defender os intereses dos cidadáns de Pontevedra. A vostede non sei para qué. A vostede non sei para qué. A min me votaron para eso. Por lo tanto, non embarulle. Céntrese e decida se quere ser concelleiro de Pontevedra, defender os intereses dos cidadáns de Pontevedra, ou vicepresidente da Diputación, e actuar contra os intereses dos veciños de Pontevedra. Eso é unha decisión que ten que tomar vostede, pero non embarulle, que xa sei que é vostede un maestro en embarullar. É vostede espurruña para todos lados. É un maestro neso. Pero non embarulle con temas que creo que son bastante sensibles. E, en todo caso, eu non vou a falar das súas cuestións orgánicas internas e de quen manda no grupo municipal, xa deixou ben claro o alcalde quen manda no grupo municipal, e, por tanto, non vou a embarullar nese tema. Simplemente, por eso. Por certo, para algo valeu a moción. Para algo valeu. Valeu para que hoxe, na páxina web do Concello xa figuren como parroquias de Pontevedra, Canicouba e Ponte Sampaio. Porque onte non figuraban. Onte non estaban como parroquias. E logo lle mandarei ao meu amigo Vicente, que eu creo que ten alguna responsabilidade neso, lle mandarei un pantallazo de como estaba a páxina web de ayer, donde nas parroquias de Pontevedra faltaban Canicouba e Ponte Sampaio. Hoxe xa están, xa conseguimos algo.
xa conseguimos algo. No, pero vou xa mandar para que teñas tíame, non me tome la má, que sabes que eu te quero moito. Vale. Bueno, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Ben, entón, como o tema está moi claro, moi debatido, imos a sometelo a votación. Si, eu non entendí moito, pero se o aclaran o señor Fernández... A ver, a emenda, a proposta que fixo o Partido Popular é de incluir que dentro da ubicación, das posibles ubicacións en suelo industrial, non se generara crispación veciñal. Hasta onde? É unha pregunta. A cantos kilómetros de crispación veciñal? Suelo industrial. Se é a 1 kilómetro, vale? Se é 3, é que eu non sei, porque crispación veciñal vostede non sabe... é unha cousa moi amplia, non? Mire, pregúntalle a Mosquera, que sabe. Non, a Mosquera non fixo esa proposta. Eu pregunto ao Partido Popular, se me dice exactamente de que veciños, onde son os veciños que están crispados. Se son a 1 kilómetro da planta, a 3 ou a 5, que non o sei. Entón non sabemos. Se este bien Marco non lle molestará que vayan Campañó, digo eu, non? Pois non sei. Eu pregunto a usted, eu non sei. Os máis próximos que non se nere rexeitamento veciñal, iso do que se trata. Os máis próximos. E as distancias... Exactamente, non falemos de distancia. Proximidade, concepto de proximidade. Por vía reglamentaria. A mí me vale perfectamente. Me vale perfectamente. Entón, no, proximidade. Pero que se ten que votar. Entón, claro, entonces queda como un punto na orde do día, segundo explicou antes o señor Fernández. Así, tal cual deste. Moi ben, pois perfecto. Na proposta, vamos. Bueno, votos en contra da proposta do Partido Socialista emendada polo Partido Popular. 12. Abstencións. 1. Votos a favor. Son 7, 3, 10 e 1, 11. Pode ser? Queda rexeitada por maioría. Ben, e pasamos ao seguinte punto, que de mocións urxentes. Hai algunha moción urxente aparte das mocións urxentes? Sí. Señora Castro, ten a palabra. Nos presentamos o venres unha moción xa que, presentamos unha moción pola vía que se pode entrar aquí pola vía de urxencia. Se trata dun texto consensuado polo movimento feminista a nivel estatal, presentado no Concello polo Grupo Pontevedrés da Plataforma Feminista Galega. Entendemos que reviste... Hai que votar a urgencia. Sí, pero era para explicar a urxencia. Sí, era para explicar a urxencia. Pode seguir explicando ou, se nos vale, xa votamos. Entendo que a urxencia ven porque, como xa sabedes, entre outros motivos, como xa sabedes, o día 7 de novembro o Grupo Movimento Feminista convocou unha manifestación en Madrid contra a violencia machista, a que penso que todas as persoas e entidades estamos emprazadas aí. Moitas gracias. Bueno, pois se se considera necesario votar a urxencia ou se considera que se va. Entón, ten a palabra para expoñer a moción, pois se considera a urxencia... Brevemente, como xa dixen o día 7 de novembro, o Grupo Movimento Feminista convocou unha manifestación en Madrid contra a violencia machista. Creo que as entidades públicas e nós como Concello especialmente temos a obriga non só de contribuir á esta acción cidadá, senón tamén de reactivar e mellorar a prevención e a resposta á subsistencia da violencia machista evidenciada nos casos gravísimos deste verán. Toda axuda vai ser pouca sempre que continúen a asistir estes asesinatos machistas, pero a veces algúns xestos dende os concellos poden contribuir moito. Entón, nesta moción propoñemos instar o Concello a realizar diferentes actuacións, como poden ser colocar o día 7 de novembro na fachada do Concello unha pancarta violeta co lema contra a violencia machista e promover a participación cidadá na marcha que se celebrarase en Madrid. Igualmente, cada ano, día 25 de novembro, como Día Internacional da Violencia cara ás mulleres, colocar a mesma pancarta. Soster todos os días do ano, todos os anos, os recursos persoais, materiais e políticos para a igualdade, para a prevención e atención xurídica, social e psicolóxica ás víctimas da violencia machista. Asegurar unha atención estable de calidade en condicións de ampla accesibilidade, confidencialidade, protección e anonimato que inclúa rehabilitación, avaliación e seguimento.
Contribuir á promoción da igualdade contra a violencia de xénero en todos os centros, en todas as etapas educativas, cooperando coa comunidade escolar. Realizar campañas de sensibilización contra o sexismo na actividade cultural, de organización de festexos, de seguridade e de convivencia e todas as actuacións e servicios de competencia municipal. Erradicar o sexismo na segregación, o acoso e os estereotipos sexuais en todas as nosas actuacións e servizos. Desenvolver unha atención especial ás mulleres con discriminación múltiple e outros colectivos agredidos pola violencia machista. Fomentar a participación na sociedade civil, en particular as organizacións de mulleres. E enviar este acordo á Delegación do Goberno para a Violencia de Xénero para que no seu seguimento e informes ao grevio para a aplicación do Convenio de Estambul que establece no seu artículo 68 inclúa conforme os artigos 7.3 e 18.2 as actuacións da Administración local. Moitas grazas, señora Castro. Algúnha intervención? Señora Moreira, ten a palabra. Moitas gracias. A Marea Pontevedra apoia completamente esta moción en todos os seus puntos e amosamos o noso apoio ás mobilizacións. Grazas. Moitas grazas, Partido Popular. Venega se apoia tamén, entón sometemos a votación, votos en contra ningún, abstención ningunha, votos a favor, apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Pasamos logo a control e seguimento do goberno local, punto 17, toma de coñecemento de decreto do xulgado contencioso. Hai outra. Ah, sí? Non, perdón. No, pero esa está entregada por registro, pero para trámite ordinario, para que vaya a comisión, se xa dictaminada e... No, pois ahora se está aclarado. Ben, 17. Toma de coñecemento do decreto do xulgado do contencioso administrativo número 3 de Pontevedra, tendo por desistido no PO 86-2014 ao recorrente Grupo Municipal do Partido Popular. Non sei, tomamos coñecemento do asunto. Punto número 18, coñecemento, resolucións e decretos. Algúnha intervención sobre esta cuestión? Non hai intervención sobre esta cuestión. Punto 19, preguntas. Preguntas formuladas polo Grupo Municipal Marea Pontevedra en relación ao denominado Parque Forestal Periurbano da Fracha. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. O luns de 10 de agosto, o portavoz do Goberno Municipal, Raimundo González, deu unha conferencia de prensa anunciando que a Xunta de Goberno deste Concello dese día aprobara a adxudicación da redacción á empresa Lagares o KSL do anteproxecto dun parque forestal periurbano na Fracha. Ademais, avanzaba a extensión do parque 250 hectáreas nas parroquias de Marcón, Tomeza, Canicova e Ponte Sampaio. Aos respectos destes anuncios, Marea quere formular as seguintes preguntas. Onde se justifica que o Concello carece de medios propios e, por tanto, se fai preciso encargar a redacción deste proxecto a unha empresa externa? Se hai unha extensión prevista para o parque, por que non consta a consulta previa das comunidades de montes que deberán dar su visto e prace para a cesión dos terreos afectados por esta actuación? Non debería ser previo o proceso de negociación ao gasto inicial xa aprobado polo Grupo de Goberno de 20.570 euros? En que momento se pensa contar coa participación dos veciños para incorporar a súa suxestión demandadas e ideas para este futuro parque? Existe unha previsión sobre o volumen de movimento de terras que vai a implicar esta devandita actuación? Moitas grazas. Moitas grazas. Señor Gómez Xunqueira. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todas e a todos. Se me permite, dolle unha resposta conxunta ás 4 das preguntas, porque a verdade é que esa pregunta 5 a min escápaseme a liña argumental que pode levar a incluir isto aquí. Non temos ninguna previsión de movimento de terras, porque de feito polo de agora non temos ni siquiera previsión de movimento de terras.
de nada que se lle parece. Entón, respondo ao resto, vale? Esa non lle sei dicir. Mire, para este goberno, un dos problemas medioambientais fundamentais que ten Galiza, e sobre todo as Rías Baixas, é o monte, é o seu estado. E por iso, desde hai ben anos, pois vimos preocupándonos porque o monte, por poder facer polo menos algún tipo de política exemplarizante nese monte. Como mínimo, dende o ano 2006, que se incluíu xa desde antes, porque hai Concellaría de Montes desde o ano 99, pero desde o ano 2006 que se puso en marcha o Plan Monte Vivo, se poden poñer exemplos desta política relacionada e incluso da colaboración a que vostede fai aquí referencia coas comunidades de montes e máis coa comunidade de montes. Fagolle referencia a isto porque saiba, por deixarlle claro, que nos coñecemos cal son as prioridades das comunidades e das mancomunidades e elas coñecen cal son as nosas propostas e o que nos propoñemos. De feito, nese ano 2006, dentro do Plan Montevivo, xa aparece recollido que se pode abordar este parque da Flacha, igual que outro par deles máis. Ben, pois, entón, como as comunidades coñecen as nosas propostas e nos coñecemos as súas demandas, é por iso que a liña de actuación foi, vou relatar. En primeiro lugar, elaboramos unha proposta de ámbito para ese parque, que si queremos reunirnos con eles e saber cal debe ser, pois era o primeiro paso, decirlles onde pensábamos nós que debíamos ubicar ese parque. Consultouse con cada unha das comunidades implicadas na semana entre os días 7 e 11 de setembro, se non me confundo, pois xa vai algo de tempo que isto viña para o anterior pleno. E, ademais, con eles fixamos os primeiros marcos de negociación, as primeiras liñas de negociación. Nesas primeiras reunións xa apareceron propostas de modificación do que despois iba a ser esa demarcación do parque que a vostede lle preocupa. Presentouse a proposta despois a todo o sector forestal nunha asamblea, unha xuntanza, que se celebrou na parroquia de Marcón o día 17 de setembro. E a partir de aí abriuse un proceso participativo porque, como en todos os proxectos que pon en marcha este goberno, absolutamente en todos, contamos coa participación dos veciños e das veciñas de Pontevedra e, ademais, abrimos canles para que teñan facilidades de participar. Neste caso, está o web do Concello aberto para que, se non queren achegarse, ou se non poden, ou se lles resulta máis acaído, podan facernos chegar as propostas para este parque despois da asamblea, onde recollimos unhas cuantas, e a través do web. Todo isto, como vostede comprenderá, require un traballo intensísimo, grandísimo, elevadísimo, importante. De feito, a partir da semana pasada, creo que foi a semana pasada, estivemos percorrendo o monte coa empresa encargada e máis as comunidades de montes, e ali xa sobre o terreo e con eles quedou definitivamente ou prácticamente fixados cal iban ser os límites do parque. Pois, tendo en conta esta intensidade do traballo e tendo en conta que existe escrito do funcionario municipal que teria que encargarse destas funcións, onde dice que non dispón de medios e que non ten tempo para realizar todas as funcións que ten encomendadas, encargouse a unha empresa especializada a realización do anteproxecto e máis a canalización de todas as demandas veciñais, porque, repito, para nós é fundamental e básico contar coa opinión das veciñas, dos veciños e de todos os agentes implicados e, polo tanto, as funcións desta empresa son deseñar o anteproxecto e recoller e canalizar todas as propostas e demandas que sobre este parque poidan xurdir. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Algúnha outra pregunta? Señora Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. A pregunta é para a señora Fouces. Señora Fouces, debido á falta de espazo que hai no chalé de Fontoira para todas as traballadoras que ali desenvolven a súa labor e tamén cando lle fai falta as traballadoras que o fan en Monteporreiro e por calquera cousa teñen que estar no chalet, non sería razoable que o despacho que ten vostede ali Baleiro dende hai casi 2 anos e tendo en conta que xa disfruta vostede dun despacho na terceira planta de Michelena 30, repito, non sería razoable que se poidera usar ese despacho para que as traballadoras do chalet non teñan que andar compartindo espazos sin necesidade? Vai no facer? Grazas. A ver, ese despacho está usado
cheo de papéis de todas as traballadoras que o necesitan. Ali se fan reunións, ali se utiliza para o que se necesita, estando eu non estando, porque eu teño estado salir e que fagan as reunións, non teño ningún problema. Saben perfectamente que está a disposición e todas saben que se usa sin ningún problema. Ninguna comparte espazo. Incluso hai un despacho abaixo na primeira entrada, non, todas as traballadoras sociais teñen o seu despacho perfectamente ubicado. Hai un pequeno espacio na parte de atrás que estaba aí baleiro e que xa se habilitou como un despacho auxiliar. Vamos, eu creo que isto non ten moito sentido. Moitas gracias. Máis preguntas? Señora Moreira. Nada, só quería facer un anuncio de que presentaremos unha moción para que se aclare a vinculación deste parque forestal da Fracha coas obras de A57. O volumen de terra que ten que mover a empresa San José, neste caso, é de 6 millóns de metros cúbicos. No punto 3, que facía antes unha pregunta que me recordaba a Silva que tería que facela en robos ou preguntas, ás veces faísenos tan tarde que xa non dan tempo, pero bueno, volvo a plantexar a mesma pregunta. No pleno do pasado mes aprobouse unha emenda da Marea para que se cumpran as sentencias judiciais referidas aos tren de placeres, aos recheos do Porto ou ao EDAR. E gustaríanos saber se o Goberno ten posto en contacto coas outras administracións para executar este acordo plenario. Moitas grazas. Pois queda recollida esa pregunta da señora Moreira. Algúnha pregunta máis? Algún rogo? Se non hai ningún rogo máis ni ningunha pregunta, levanta a sesión. Moi bo día a todos e a todas.